A todas, dá comezo a sesión ordinaria do Pleno do Concello de 9 de 2018. O primeiro punto da orde do día é a aprobación dos borradores das actas das sesións ordinarias do 11 de 9 de 2018 e extraordinaria do 28 de 9 de 2018. Se non hai ningunha corrección ou intervención, dase por aprobado por unanimidade as dúas actas e pasamos á parte resolutiva, que é unha declaración institucional conxunta de todos os grupos municipais que di o seguinte e que paso a ler. O Pleno do Concello rexeita a ampliación da actual edar dos placeres e exixe das administracións competentes a exclusión no plano de saneamento da ría de Pontevedra de calquera proposta que contemple a indicada ampliación. O segundo punto di que se remita este acordo á Xunta de Galicia e ao Ministerio de Transición Ecolóxica. Se non me equivoco, hai unanimidade por parte de todos os grupos da aprobación desta moción. Queda, polo tanto, clara a postura unánime de todos os grupos da Corporación Municipal en contra da ampliación da edar dos placeres e así o transmitiremos tanto ao Ministerio como á nova directora de Augas de Galicia. E pasamos ao punto seguinte, que é proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a creación dun clúster cultural. Señor secretario, ten a palabra. Damos a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Identificación Sociocultural en sesión do 3 de outubro de 2018 acordou ditaminar favorablemente a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a creación dun clúster cultural cos votos a favor das dúas concelleiras do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención de 7 concelleiros, 4 do Grupo Municipal do BNG, 1 do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, 1 de Ciudadanos e 1 do Grupo Municipal Marea Pontevedra. Moitas gracias. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor Domínguez Martín. Bos días, señor alcalde. Bos días a todos. Atopámonos hoxe aquí presentando unha moción en positivo. Vimos facer propostas en positivo para a cidade de Pontevedra. Dende hai tempo, vimos observando que a capital de provincia presenta condicións únicas para ser un dos centros culturais máis importantes do noroeste da península. E a nosa idea é que podamos, sen dúbida, facer algo máis para que así sexa. Como repetín en numerosas ocasións, non só é necesario potenciar a cultura desde un punto de vista espiritual, non. Debemos facelo tamén como unha forma de xerar riqueza e para iso non hai nada mellor que poñer en coordinación a todos os factores implicados no mesmo. Aproveitar potencialidades, diso trátase. Para empezar, debemos dicir que non temos todo o camiño por andar. Hai cousas feitas, hai cousas que a cidade ten e que debemos utilizar no noso beneficio. Nunha mesma cidade atopámonos coa única Facultade de Belas Artes de Galicia, o Museo Provincial de Pontevedra, o Mestrado Universitario de Deseño e Dirección Creativa en Moda, unha das máis prestixiosas do noso país, a Universidade de Vigo con instalacións non só educativas, senón culturais, como a Casa das Campás, a Universidade de Distancia, a segunda máis antiga de España, a sede da Fundación, o Café Moderno, o Teatro Principal, Pazo de Cultura, varias galerías e tamén un bon número de recoñecidos artistas e importantes coleccións de arte. Entre outros aspectos a resaltar, debemos dicir que en Pontevedra, ademais, ten lugar cultural. Por iso, desde o Partido Popular, queremos apostar pola creación dun clúster cultural. Un clúster que faga que entre todos podamos potenciar a cultura, especificamente a cultura galega, que todos os actores estesen involucrados, a universidade, os artistas, os consumidores, a industria, as empresas patrocinadoras, e entendemos que é o Concello o que debe liderar este proceso. E entendemos que debemos crear un símbolo para que este clúster cultural sexa visible. Un edificio con significado, un edificio que axude a cubrir
varias carencias que agora mesmo temos. Un edificio que poida albergar unha biblioteca pública municipal de que agora carecemos, que podería estar especializada, por exemplo, en literatura infantil e juvenil, e que tamén, porque non, podería estar especializada no cómic para nenos e mesmo para adultos. Pontevedra ten unha importante canteira de deseñadores de cómic e sería bo contar cunha biblioteca especializada. Tamén debo dicir que me encantaría que fose unha referencia de literatura galega. Por suposto, tamén con salas de lectura e estudo para estudantes da universidade que non atopan nesta cidade infraestructuras desta índole para estudar, a pesar de que no Concello presentáronse máis de 400 firmas de estudantes porque carecen de un sitio onde estudar durante as noites e o fin de semana. Unha cidade que conta con universidade tamén debería contar con salas apropiadas para o estudo cualquier día. Unha biblioteca que pudese contar con salón de actos e tamén, porque non, un centro interseracional e inclusivo para o desenvolvimento de actividades. Eso de xuntar as diferentes xeracións é moi enriquecedor e se fai desde hai anos en toda Europa. Un centro que, ademais, podería recolocar os arquivos municipais, provinciais e histórico, e isto podería lideralo o Concello de Pontevedra. Crearíase así un espazo único en toda a cidade para que todos os investigadores que deixaran de ter que desplazarse aos distintos sitios para investigar sobre as diferentes materias. Sería un referente a nivel galego. Podería ser o Concello quen abanderase este proxecto neste momento. A nós, a antiga sede de Facenda, parécenos un edificio perfectamente adecuado e cremos non só que cumpre cos requisitos mínimos, senón que sería darlle utilidade a un edificio histórico que agora carece dela. Por último, queremos que o boque insignia do clúster cultural teña un nome significativo, un nome que sere consenso. Desde o Partido Popular entendemos que debe denominarse Casa da Cultura Municipal Alexandre Bóveda. Tras consultarlo coa familia de Alexandre, debo dicir que non só está de acordo coa denominación, senón que lle ven especial interese por dúas cuestións. En primeiro lugar, non que Alexandre Bóveda fose unha persona especialmente ligada á cultura, non o foi, pero sei que foi unha persona que loitou pola autosuficiencia do país e, como eu creo, na autosuficiencia da cultura en Pontevedra. Pero que, ademais, é que Bóveda foi destinado precisamente a ese edificio de Facenda a que agora nos referimos. Entendemos que unha proposta en positivo, unha proposta para Pontevedra en positivo. Moitas gracias. Gracias, señor Domínguez. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas, bo día. Chámonos moito a atención esta moción do Partido Popular. E por moitos motivos. Primeiro, obviamente, porque utilicen o nome de Alexandre Bóveda. E máis, despois de escoitar ao presidente Feijóo na chegada do cadro a derradeira eleición do mestre. Segundo, pola debilidade da proposta en sí. E terceiro, por estar argumentada en base á recopilación de lugares comuns. Todas as cidades teñen potencial no ámbito da cultura. En todas as poboacións poderíase citar un relatorio semellante de centros, espazos, actividades e eventos. Mais a toda esta compilación, o Partido Popular propón agrupala nun chamado clúster, engadirlle outras, reunilo todo nun só edificio. Pero como temos memoria, ben sabemos o percorrido do Partido Popular en Galicia neste campo. A súa política ao respecto da cultura, con maiúsculas, reduciuse a ese macroclúster chamado Cidade da Cultura. É dicir, a cultura ligada ao ladrillo. A monumentalidade vacua e a unha factura anual polos seus prohibitivos custes que aínda está a soportar e soportará por décadas a cidadanía de Galicia. Este é xusto o modelo de clúster que quere implantar en Pontevedra o Partido Popular. Esa vida cultural que existe na nosa cidade vive ou pervive a pesares dun goberno autonómico que ten como norte minorizar ano tras ano nos orzamentos da Xunta de Galicia as partidas adicadas á cultura, sen avanzar un estudo das características e posibilidades reais do edificio, e sen un bosquexo de memoria histórica, nin económica. Vostedes entenden que nada máis e nada menos nel debería instalarse unha biblioteca municipal,
outra especializada en literatura infantil e juvenil, un espazo para o cómic e outro especializado en literatura galega. Tamén queren un sumatorio de todos os arquivos oficiais que existen na cidade. Botaron contas de cantos metros lineais precisan? Saben que eses arquivos pertencen a administracións diferentes? Igualmente, apostan por un salón de actos, salas de estudos para opositores e universitarios, e para rematar, queren engadir un centro interxeracional, de difícil encaixe e peor definición pola súa parte. Non falan para nada de custos futuros de persoal e de mantemento. Tampouco do que poden significar as obras de restauración e construción do recomendado edificio. Baixo obrigatorios e homologados parámetros de accesibilidade e seguridade. Igual fixeron coa Cidade da Cultura, e agora ese clúster megalómano é todo unha lousa para a cultura e a sociedade en xeral. Tampouco pensamos que o que vostedes denominan clúster debera liderar no futuro aos actores da cultura. Ese non é o camiño. E, en ningún caso, coidamos que haxa que crear, desde a abstracción pura, edificios, e menos adicados á cultura. Estuden o edificio polo miúdo, reflexionen sobre a súa idoneidade, voten números, e mesmo vostedes poden, tenten os apoios do señor Feijóo. E feito este traballo, retornen a este pleno. Iso sí, con máis seriedade os deberes feitos. Volveríamos a estudiar esa correxida proposta con máximo interese. Mentres, da súa moción, Marea Pontevedra, máis este reparo inicial, só se queda co nome merecido de Alexandre Bóveda. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. Nos, discrepamos nalgúna cuestión con esta moción, fundamentalmente porque a idea de crear un clúster entendido como tal, un esforzo por parte das administracións públicas e nomeadamente o Concello neste caso, por coordinar toda a actividade cultural que haxa na cidade, tanto a que parte de iniciativas sociais, particulares, a que parte de iniciativas públicas, como, e aí discrepo co que acaba de dicir Marea Pontevedra, eu creo que Pontevedra si ten un factor diferencial neste caso, non só ten lugares comuns con outras cidades, ten, entre outras cousas, unha facultade, ou dúas facultades, mellor dito, a de Ciencias Sociais, vinculada ao audiovisual, e a de Belas Artes, vinculada á creación artística no eido das artes plásticas, que efectivamente marcan un punto diferencial nesta cidade con respecto a outras moitas, a todas as de Galicia e a outras moitas de España. Pero, insisto, si o que se pretende é crear un esforzo, un lugar de entendemento, de coordinación entre todas esas iniciativas culturais que se podan levar a cabo na cidade para potencialas e para darlle sentido, nos niso estamos, por suposto, de acordo. Pero entendemos que para iso non é necesario ningún edificio, nin é necesario facer ningún continente máis. Creo que a cidade está sobrada xa de continentes culturais, e probablemente o que nos falte é simplemente darlle un pulo ao contido con esa coordinación, esa organización e ese sentido unitario que se lle podería dar. Por lo tanto, nós non podemos apoiar a moción porque entendemos que desde o punto de vista económico sería ademais un derroche crear un novo edificio máis na cidade destinado a un fin que, insisto, non precisa edificio, simplemente precisa unha mesa na que coordinarse e na que actuar conxuntamente de cando en cando. Por lo tanto, o que imos facer é absternos, pero recollendo esa iniciativa que nos parece interesante, e a eso sí que incitamos ao Goberno municipal a liderar esa coordinación e ese clúster, se quere chamar así, que coordina a iniciativa cultural que a cidade ten en todos os seus eidos. Moitas grazas, señor Puente. Señor Mosqueira Lorenzo, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Antes de nada, pedir disculpas que igual parece que se me quebra a voz en algún momento, que teño un catarrazo solemne. Entonces, a veces parece que me pode bailar. Francamente, é difícil saber a que xoga o Partido Popular. Porque, por un lado, anuncio isto, ou algo parecido, ou varias cousas, como unha
proposta electoral, como un anuncio electoral, como un, non, como gusta dicir o señor Domínguez, cando yo sea alcalde, pois farás eso e agora de repente parece que non lle gustou a idea de facelo cando hipotéticamente, e agardemos que non, poida facelo senón que o presenta como moción. Claro, difícil de entender. Entón, non se sabe na exposición de tipo se é un aplauso o que se leva feito. Pois claro, aquí hai toda unha serie de cousas que se poñen como positivas que creo que este Concello, este Goberno tuvo algo que ver. Está en estes momentos en Pontevedra pola colaboración e impulso do Concello. O edificio da Casa das Campás é do Concello. Vale, etcétera, etcétera. Ou, ben, isto misturado con unha versión máis, agora despois difuminada, do famoso edificio de Facenda, que creo que en cada campaña electoral, desde que dixo que Facenda iba a deixalo, o PP fixo unha proposta, cada vez distinta. Non sei se esta é a definitiva, semidefinitiva, ou é a seguinte a esta próxima campaña electoral. Non? Creo que hai que mirar as hemerotecas, que o puñen para edificio do Concello, para un hotelito, e para os arquivos. Que eu sepa, esas tres, incluso hai fotos moi gloriosas ali do candidato do PP, que a señora Pastor, ali sentados nas escaleiras, que dá moi ben a foto, tende que vai ser un hotelito. Bueno, sempre non dando voltas sobre, en fin, sin ningunha consistencia. E ao final, resulta que nos fai unha proposta que é ou ben montar, eu non sei o que é un clúster, non? O sea, esa é unha palabra que en cultura no Estado español inventaron en Barcelona para o barrio de Gracia, que iban plantar o clúster cultural. Non, os cataláns son así moi de poñer nomes e moi rimbombantes. Parece que tamén se pon. Aquí é difícil saber exactamente en que consiste un clúster cultural. Por qué? Creo que hai un organismo autónomo, creo que hai máis chiringo, non sei exactamente. Pero o que resulta xa absolutamente brillante, e xa a portavoz de Marea o dixo, é que todo o que se pretende meter aí, para dar un indicador, o edificio de Facenda debe ter 5.500 metros brutos, máis ou menos, vale? Con todas as limitacións que ten, patrimoniais o que sea. Para meter aí, só unha referencia, para meter aí só o arquivo provincial, entraría moi xusto. Só o arquivo provincial. Entón, pretenden meter os tres arquivos, que estaría ben, é fantástico, e todo ese relatorio que dixo o señor Domínguez e demais. Hombre, o máis parecido en Gallás, porque isto non habría que cuantificalo en metros. Probablemente estemos falando de 30.000 metros, 40.000 metros e demais. A pena é que en Pontevedra, a parte céntrico, un edificio destas características céntrico, a pena é que en Pontevedra os montiños que temos céntricos, se o de Santa María, se onde está o San Francisco, están ocupados. Se non, montamos un Gallás aí, porque sería a única solución. Un edificio deste calibre céntrico, a única solución sería metelo aí. Claro, porque en Santiago puxeron alá con todas as consecuencias que supón. Entón, unha proposta deste tipo, vistas e traducido en números, o que quere dicir é que lanzáronse a piscina con esa promesa, pero por darse conta que non é imposible, di, bueno, vamos, agora poñémoslo como unha proposta ao pleno para que este goberno vaya facendo que nós xa sabemos que é radicalmente imposible. Algo así, porque habrá que ter contas, habrá que saber de que se está falando. Non é demais. Bueno, nós propuxemos unha parte, porque isto é unha ensalada de unha mistura extraña de propostas, propuxemos unha transacción que ao parecer non sei se están dispostos a aceptar ou non, que di un punto único, manifestar a vontade do Pleno de manter o uso público do antigo edificio de Facenda e de logar no alcalde as xestións precisas para leválo a cabo. Ben, se están de acordo en esta proposta, que, por certo, estánse facendo as xestións, pero o patrimonio do Estado pois está bastante recio en canto. Que? Sí. O sea, ofrecémoslo como transacción o que se propuxera o pleno pasado, demais. Ben,
Se ustedes queren aceptala, ben, se non, vamos votar en contra, porque non vamos votar a favor en algo que é inexecutable, radicalmente inexecutable, que aparte comprometería, o sea, estamos falando se cadra pois, de 30, 40, 50 millóns de euros e despois 2, 3, 4, 5 de funcionamento de cada... Tal, non sei se teríamos que pechar o Pazo de Cultura a cambio, non sei, é un pouco complicado saber que é o que quere propoñer. Moitas grazas, señor Mosqueira. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Solo una pregunta. No sé a qué enmienda se refiere el señor Mosquera. Claro, pero es que... Ah, ¿se acepta ahora? No, yo no lo acepto. Amigo. O sea, ¿puede repetirla? A ver. Entonces, hace una enmienda en boche, entiendo. No. Perdone, está presentada por rexistro. No, pero tenemos un acuerdo. Pero vamos a ver, temos un acordo, pero o texto está presentado por rexistro, non en boche. Ahora, está reconvertida, en vez de emenda de sustitución, é unha emenda que se ustedes queren, aceptanse ou non. En pleno pasado. Presentámoslo 27 de setembro de 2018. Claro. Si non, vale. Pasamos a votar. Ben, entón, se o portavoz do Partido Popular, o propoñente da moción, non acepta a emenda de transacción, e non hai máis debate, sométese a votación a proposta original. Por lo tanto, votos en contra da proposta original do Partido Popular. 12. Abstencións. 3. Votos a favor. 8. Queda rexeitada por maioría da corporación. E pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 4, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra encamiñada a paralización do proxecto de ampliación da estación depuradora de aguas residuais dos Placeres. Sométese a consideración da urxencia a cuestión ou hai algunha intervención previa a esta moción ou pasamos directamente... Bueno, se dá por aprobada a urxencia e, en todo caso, damos a palabra ao señor Rei. Señor Rei. Ben, bo día, moitas grazas. Nun punto anterior deste pleno sumámonos á declaración institucional de rexeitamento e ampliación da EDAR dos Praceres como viña de fábrica e gozou de unanimidade. Pero esa declaración é moi xenérica, deixa o balón no aire e o que queremos facer coa nosa moción é baixalo a terra para poder xogalo de verdade. Porque xa non é tempo de meros acenos nin de declaracións de intencións. Iso está ben e queda bonito, pero non abonda. Dicía o Gabriel Celaya, son gritos en el cielo e en la tierra son actos. O certo é que o castigo a Lourizán leva décadas consentíndose. Unha década é unha chea de tempo e dúas xa non digamos. E o certo é que nos últimos 2 decenios non se negociou absolutamente nada en favor dos veciños desa parroquia e de Pontevedra porque non se quiso negociar nada. Niso as responsabilidades van parellas. En Poio sucedéronse os gobernos do BNG e o PSOE con alcalde nacionalista. En Marín, os do PSOE e o BNG con alcalde socialista ou monocolores do PP con primeira autoridade popular, como é o caso agora. En Pontevedra ou ben gobernou o BNG co PSOE ou ben gobernou o BNG en solitario con alcalde nacionalista. Ademais, o PP, o PSOE e o BNG gozaron ao longo deste tempo de presenza simultánea de gobernos amigos tanto na Xunta de Galicia como no goberno central de Madrid. O que non fixeron en ningún caso foi mover ficha e agora había un acordo para resolver a obsolescencia e saturación da EDAR dos Praceres polo bonito método de triplicala. Como quín,
o protagonista da novela de Kipling, o Bloque de Pontevedra é o amigo de todo o mundo, a costa dos seus gobernados. E por iso estamos a falar agora dun horizonte en que os fondos do Banco Metropolitano de Excrementos poden triplicarse. Explícome, dando por feito que a vontade de todos os grupos aquí representados, expresada na declaración institucional anterior, é rexeitar a ampliación da depuradora, convén introducirmos a esta altura un dato moi recente e moi revelador con dardos envenenados. O día 5 deste mes, hai apenas 4 días naturais e 2 días hábiles, Nodoga someteuse a exposición pública e abriuse o prazo para presentar alegacións o anteproxecto do novo emisario e cámara de carga da Edar dos Praceres. É este tocho. Dunha lectura atenta do tocho, tírase a conclusión de que non só se trata de mellorar as perdas e as condicións en que o emisario da depuradora evacúa a ría, senón que de propina inclúe unha nova construción fora do recinto actual, en terreos evidentemente de dominio público marítimo terrestre. Ocupando 1.300 metros cadrados de superficie, terá 14 metros de altura, 7,5 por riba da cota, o equivalente a un edificio de 3 andares. Pecha xa definitivamente o anaco de vista a ría que quedaba desde a esplanada da Praza dos Praceres e supón o primeiro paso para consolidar pola vía dos feitos a futura ampliación. Hai que dicir que o emisario e a súa mellora é unha cousa, pero nese anteproxecto de Augas de Galicia, a cámara de carga con que se expande o recinto está prevista para 141.000 persoas. Parece, pois, clarísima a vontade e a intención de consolidar a ampliación. Pode que os señores do Bloque e do PP, que antes votaron en contra da ampliación neste pleno, non nos soubesen, mas hai que supoñer que sí, e en todo caso, enfrontalos a evidente contradición que se deriva deste tocho. É dicir, esta nova agresión non é cousa para máis adiante, despois de maio do ano que ven, supoñamos por caso, senón que xa se está perpetrando ante os nosos ollos. E non é soamente contra os veciños dunha parroquia de Pontevedra, é contra toda Pontevedra. De consumarse deberíamos pensar nunha especie de consura contra Pontevedra. De non parármola agora, estaremos prolongando unha situación tremendamente injusta por 2 ou 3 xeracións máis. Por iso rexistramos e mantivemos esta moción na que pedimos, primeiro, que se activen os servizos xurídicos do Concello para parar a ampliación da Edar. E habería que empezar a facelo desde xa, iniciando o percorrido administrativo, no seu caso xudicial, contra a construción da cámara de carga da Edar dos Praceres proposta neste anteproxecto publicado no DOGA de hai 4 días. Segundo, que o Goberno do Concello faga pública a súa posición contraria a esa ampliación. Podía parecer redundante, porque neste pleno se aprobou antes a moción de rexeitamento, pero non estorba, dados os antecedentes. Terceiro, que o Goberno do Concello demande de Costas que non autorice a ocupación dos terreos necesarios para esa ampliación. Cuarto, que o noso pleno emprace o Goberno Municipal de Poio a poñer a disposición de Augas de Galicia os terreos necesarios para trataren as súas propias augas residuais. E quinto, o mesmo co Goberno Municipal de Marín. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Señora Rey, tenga... Gracias y buenos días. Yo creo que esta moción lo único que hace es afear la declaración conjunta de la corporación y lo que hay que hacer es dejar de engañar a los vecinos de una vez. El problema no es que Marín o Poio manden sus aguas fecales a una depuradora que se hizo para dar servicio a más de 200.000 personas y que es la base de su moción. No lo es. El problema, el de verdad, el que se tapa,
es que ninguno de los 3 concellos separan las aguas pluviales de las fecales y eso desborda cualquier depuradora. Ese es el verdadero problema y es un tema municipal. Las aguas pluviales no hay que tratarlas, no hay que depurarlas, no contaminan. Y eso es lo que hay que trasladar a los 3 ayuntamientos. Y ya de paso, lo que sí hay que separar son las industriales. El polígono de Ocampiño tiene que tener su propia depuradora, porque las aguas industriales también dificultan la parte orgánica de la depuración. Necesitan una depuración específica. Y yo creo que lo que está bien ya es de tanto absurdo. ¿Hay que ampliar la depuradora? Evidentemente no, por supuesto que no. Pero ¿por qué nadie pone encima de la mesa el tema del saneamiento? Pues por lo mismo que la Xunta quiere ampliar la depuradora, porque es más barato. ¿O qué pasa? ¿Que es que no se inauguran las cañerías? ¿O no interesa hacer las cosas bien? Aquí, entre unos y otros, Lourizán está como está. A ver si ahora ponemos todos de nuestra parte, contamos la verdad de las cosas y hablamos de manera transparente. No a la ampliación de la EDAR y sí a la separación de las pluviales y fecales e industriales. Muchas gracias, señora Rey. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Bueno, conviría facer primeiro unha pequena matización con respecto ao que comentou o portavoz de Marea sobre a declaración que se aprobou fai un momento aquí, non? Esta declaración parte de un debate que houve na Xunta de Portavoces onde se acordou presentar un texto onde se recollese o rexeitamento á ampliación. Eso foi o día 3 de outubro. E encargouse ali ao portavoz do Partido Socialista de que se redactara o texto, o borrador do texto, para que se pasara a todos os portavoces e estos puderan facer as aportacións que consideraran oportunas. Eso foi entre o 3 e o 4 de outubro. Por lo tanto, o portavoz da Marea tuvo coñecemento da declaración entre o 3 e o 4 de outubro e non consta que fixera ningunha aportación que pudera enriquecer esa declaración, porque pudo facelo. Pudo facelo e pudo incluir ou non na declaración, se puderon debatir esas cousas das que agora está falando el nunha moción que presentan eles, supoño que para ganar ese minuto de gloria. Pero, bueno, que non diga que a declaración está descafeinada ou deixa de estar descafeinada, porque el pudo facer cantas aportacións quixo e non fixo ningunha. E tuvo 7 días para facelas. Por tanto, vamos a poñer as cousas no seu sitio e non vamos a estar engañando a nadie, como decía a portavoz do Grupo Mixto que falou antes que a min. As cousas non son a veces como se dicen. E, por lo tanto, pensamos, dentro do Partido Socialista, que no asunto de Adar acabamos de fixar unha posición moi clara e moi sólida desta corporación. E que esta moción que se presenta parece que quere despistarnos do objetivo principal, que é visibilizar o apoio unánime deste pleno ás reivindicacións dos veciños e das veciñas de Lourizán. Non parece moi lóxico que despois de aprobar unha declaración por unanimidade na que todos os grupos rexeitamos calquera ampliación que se poida plantexar da actual depuradora, así vai no texto, calquera ampliación, non parece moi lóxico que agora discutamos o mesmo nunha moción presentada por un grupo político. É que non parece lóxico, porque xa falamos deso, xa estamos todos en contra de que se faga calquera ampliación. Por lo tanto, si no que se presenta por parte de Augas de Galicia hai algunha ampliación, a mí non me cabe duda de que o Goberno de Pontevedra, a través dos seus servicios jurídicos, actuará e presentará as alegacións que considere oportunas. Si hai esa ampliación, e recoñezo que non me lín todo o documento, si hai esa ampliación, o Goberno actuará. Por lo tanto, nós non imos entrar nun debate que non nos parece procedente, por pura coherencia, porque xa debatimos o asunto e xa acordamos unha declaración. E creemos que eso é desviar o foco e iso non vai a beneficiar a posición dos veciños e das veciñas, non? Unha posición ampliamente transparente, repito, non a ampliación, a calquera ampliación da depuradora. Poderíamos falar do seu mal funcionamento ou das responsabilidades que deben asumir os concellos da ría, pero hoxe non toca porque na declaración que fixemos e na que se puderon facer aportacións non se fixeron esas aportacións. Todos estivemos de acordo en facer unha declaración moi clara e moi nítida deixando a postura do Concello de Pontevedra sin ningún tipo de ambigüedades. Por lo tanto, evidentemente, nós non vamos a facer nada
que vaya en contra dos intereses dos veciños de Lourizán, pero simplemente non parece apropiado abrir debates que xa quedan pechados coa declaración institucional. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días. Me gustaría empezar expresando mi más sincera solidaridad con la parroquia de Lourizán, una parroquia que ha sufrido agresiones una tras otra, sin tener a cambio ni una única compensación. Es sin duda la parroquia peor tratada de todas las que hay en nuestra ciudad, y eso ya es mucho decir, pues todas están abandonadas por el alcalde Lores. No he venido aquí a ser demagógico, he venido a hablar de un problema muy, pero que muy grave. Hablaré desde la más profunda responsabilidad. Estamos aquí porque existe un problema grave y serio, por el que Europa ha abierto un procedimiento administrativo sancionador a España. ¿Y por qué? Pues es fácil, porque la ría de Pontevedra está contaminada. No es un poco contaminada, está profundamente contaminada. ¿Y qué dice Europa? ¿Dice Europa que es ENCE la que contamina? No, señor Lores, lo siento. La contaminación es contaminación biológica. Es decir, son bacterias las que contaminan nuestra ría. ¿Y qué bacteria es la que contamina la ría de Pontevedra? Pues las coliformes. Y vamos a hablar un poquito de medicina. Primero de medicina, microbiología. ¿Y qué es esto de las coliformes? Es una bacteria que se llama Escherichia coli. ¿Y dónde vive esta bacteria de forma saprófita? Es decir, ¿dónde vive de forma habitual? Pues en las heces de los humanos. O sea, que cuando Europa nos dice que la ría está muy contaminada por coliformes, nos está diciendo de forma muy discreta que la ría está llena de excrementos humanos. ¿Y por qué? Pues muy fácil, por dos cosas fundamentales. Porque la depuradora no depura de forma suficiente. Y por otro lado, porque tenemos un ayuntamiento que no ha hecho los deberes. Porque un concello debe, y es su competencia, actuar en las redes de saneamiento. Y así, gran parte de los coliformes, es decir, los excrementos, no contaminarían la ría. Una vez explicada que la ría está llena de excrementos humanos y que esto pone en juego nuestra salud, la Xunta está obligada a hacer una actuación urgente, pues Europa obliga y vigila. ¿Y qué hace la Xunta? Se reúne con los concellos y les explica la situación y les explica también la propuesta, les explica lo que va a hacer. Y aquí que aparece nuestro alcalde, que para mí es el alcalde de los nuncas. Un alcalde que nunca se opuso a la ampliación de la depuradora en las diversas reuniones que tuvo el concello con la Consellería desde hace más de 2 años. Un alcalde que nunca ha recibido a los vecinos a pesar de que se lo llevan solicitando varios meses, al contrario que el resto de grupos municipales que sí se reunieron. ¿Por qué no se reunía con el alcalde? Porque sabía perfectamente el plan de saneamiento de la ría, de la Consellería y de la depuradora, y nunca se opuso a él. Un alcalde que nunca ha hecho nada por el saneamiento de la ría, aparte de ir a las manifestaciones. Porque a día de hoy hay una enorme cantidad de parroquias que no tienen saneamiento municipal, y el saneamiento en Pontevedra, lo sabemos todos, es muy, muy deficiente. La actitud cínica de un alcalde que se dedica a ir a manifestaciones en defensa de la ría, siendo él mismo el máximo responsable de que la ría esté contaminada. Una actitud cínica de un alcalde que desde hace muchísimo tiempo conocía los planes de ampliación de la DAR y que no se reunía con los vecinos porque no quería explicarles lo que iba a hacer. Un alcalde que estaba de acuerdo con el plan, pero que no dijo que no, y desde luego nunca gastó un euro en el saneamiento de la ciudad, con una ría infestada de E. coli, que son un riesgo para la salud. Un alcalde que solo ante un proceso electoral decide oponerse a una ampliación que conocía y con la que estaba totalmente de acuerdo. Además, aquí se ha hablado del maltrato a Lourizán en los últimos años. Y yo me pregunto, ¿quién ha sido el alcalde de Lourizán en los últimos años? El alcalde Lores. ¿Y qué ha hecho por la parroquia? Nada. Hay dinero para campos de fútbol en todas las parroquias, menos en Lourizán. Hay dinero para asfaltar cualquier pista en cualquier sitio, menos en Lourizán. El alcalde durante 20 años ha abandonado Lourizán, creyendo que sacando a Ence da Ría cumplía con ella.
Por no haber, no hay ni siquiera dinero para mantener la parroquia digna y limpia en condiciones. Y ahora digo lo que le gusta al señor Mosquera. Cuando sea alcalde, yo me comprometo a hacer todo lo que no ha hecho el alcalde. Cuando dentro de unos meses sea alcalde, no consentiré la ampliación de la DAR y me comprometo a dar una ubicación alternativa, pues es necesario ser serios. Una nueva depuradora, cosa que no ha hecho el alcalde, el señor Lores. Cuando dentro de unos meses sea alcalde, me comprometo a hacer la mayor inversión de la historia de Pontevedra en el barrio de Lourizán, cosa que no ha hecho el señor Lores. Cuando dentro de unos meses sea alcalde, me comprometo a hacer un nuevo campo de fútbol en la parroquia de Lourizán, cosa que no ha hecho el señor Lores. Cuando dentro de unos meses sea alcalde, me comprometo a que el barrio de Lourizán esté limpio y cuidado con la dignidad que merece, cosa que no ha hecho el señor Lores. Cuando dentro de unos meses sea alcalde, me comprometo a exigir a Marín y a Pollo que elijan una ubicación para que tengan sus propias depuradoras, cosa que no ha hecho el señor Lores. Cuando dentro de unos meses sea alcalde, me comprometo a invertir en las redes de saneamiento de Pontevedra para que la ría de Pontevedra sea libre de lacra de ser una de las rías más contaminadas de Europa, cosa que no ha hecho el señor Lores. No podemos estar de perfil. Hay un problema y hay que solucionarlo, pero para ello debemos ser valientes, debemos estar unidos y debemos, sobre todo, implicarnos, mientras somos los máximos responsables, de que la ría esté contaminada. Señor Lores, si no quiere la ampliación de la DAR, lo tiene muy fácil. Diga aquí, ahora, dónde quiere la nueva depuradora, pues todos sabemos que no llega un arreglito, necesitamos una nueva. No llega. Si no quiere la ampliación aquí y ahora, diga dónde quiere la nueva depuradora. He dicho muchas veces, mis intereses son única y exclusivamente con los vecinos de Pontevedra. Solo a ellos me debo y solo ante ellos respondo. Y aquí y ahora adquiero mi compromiso con todos ellos. Muchas gracias. Isto é virse arriba. O problema de todo isto é que cando se vai un arriba, normalmente cai abaixo tamén, sabes? Porque as cousas suben e baixan. Bueno, señora da Silva ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Pois sí que se veu arriba, sí, parecía que estaba ensaiando así novamente. Ora, xa sabemos cal vai ser a dinámica do Partido Popular. Vir aquí os temas así que o portavoz considere que teñen interese, vai nos dar un meeting e é unha forma de ir ensaiando para a campaña electoral. É curioso, porque presenta un clúster cultural e despois nos dá un meeting en perfecto español. Que curioso. Hai que variar. Defendemos a cultura galega, queremos que se chame Centro Alexandre Bóveda e despois no seguinte punto, ¡bumba! Efectivamente. Bueno, eu, para empezar co tema, o que lle quería pedir ao señor Rei, se efectivamente queremos, e así o dixeron os veciños da plataforma Non Ampliación a Dar de Placeres, solicitaron dos grupos políticos que non utilicemos a ampliación de Dar como arma política. Polo tanto, unha vez que se acadou un acordo unánime da corporación de todos os grupos, a pesar despois do que tivemos que escoitar do portavoz do Partido Popular, pedindo que baixo ningún concepto se amplía a depuradora e dar traslado deso a Xunta de Galiza e ao Ministerio, que son os que teñen algunha competencia nesta materia, uns polo terreo de dominio público e outros porque son os que teñen a competencia en depuración, eu creo que ese acordo unánimo debería facer reflexionar e retirar a moción, porque realmente podemos ir coa forza dun acordo unánime diante da Xunta e diante da nova directora de Aguas de Galicia, que eu agardo que, como foi concelleira até onte no Concello de Compostela, coñeza cales son as competencias municipais e cales son as da Xunta. Pero, por se hai algunha dúda, voullas ler, porque aquí acabamos de oír un meeting sobre as cousas que tería que ter feito o alcalde para eliminar as bacterias da ría, que, de momento, os tubos de saneamento non depuran os sistemas de depuración, que foi algo absolutamente dun curso de CCC. Máis que de medicina, falou manual de CCC das bacterias coliformes. Voulle ler. Lei de Aguas de Galicia. Lei 9/2010, de 4 de novembro, de Aguas de Galicia, que sustitúe a conocida como Lei das Rías do ano 2001. Obxectivo: ordenar as competencias da Comunidade Autónoma de Galicia dos entes locais galegos en materia de agua e obras hidráulicas. Artigo 1. Seguimos lendo da lei, porque a lei, esta lei,
aprobouse únicamente co voto do Partido Popular no Parlamento Galego, tamén yo digo. Competencias dos entes locais, concellos, para entendernos, e algúns que estén mancomunados. O tratamento das aguas residuais respecto das instalacións non comprometidas no ámbito do artigo 32 desta lei. Que só son competencia do Concello todo o que non este no ámbito do artigo 32 da lei. E vamos ao artigo 32. Disposicións específicas no ámbito de saneamento e depuración das aguas residuais. Declárase, todo o que está aquí non é competencia municipal. Yo lín aí un momentiño, se quere yo repito para que nos vayamos enterando. Declárase de interés da Comunidade Autónoma de Galicia o servicio de depuración de aguas residuais urbanas, cuxo ámbito material comprende a regulación, planificación. Planificación significa que a Xunta é a que ten que decir como, cando e donde. Donde si planifica... Espera que sigo que hai máis artigos na lei, non te penses que este solo. Botadelle un vistaciño. A aprobación definitiva de proxectos, a construción e a xestión, a explotación e o mantemento das estacións depuradoras de aguas residuais, pero non só das estacións depuradoras, da rede de colectores xerais. Eso incluye o interceptor que vai pola ría e os bombeos que lle teñen empaquetado o Concello e que xa o señor Pedrosa, cando era alcalde, dixo que era competencia da Xunta, fíxense. Seguimos. As conducións de verteduras que formen parte do Plan de Galego de Saneamento que así considere a Xunta. Polo tanto, a depuración é non só competencia da Xunta, sino que está considerada de interés xeral da comunidade autónoma. Eso que quere decir? Pois nos vamos a outro artigo, que é o que di réxime xurídico, artigo 29, vaya tomando nota se quere, eu tomei antes dos coliformes. Artigo 29, réxime xurídico das obras hidráulicas de interés da Comunidade Autónoma de Galicia. A aprobación definitiva do proxecto, anteproxecto ou documento similar das obras hidráulicas declaradas de interés da Comunidade Autónoma, e como lle acabo de decir, todo o sistema de depuración, non só as depuradoras, todo o sistema de depuración é declarado de interés xeral, conforme indicado no artigo anterior, levará implícita a declaración de utilidade pública e a necesidade de urxente ocupación dos bens e adquisición de dereitos para os fins de expropiación forzosa e ocupación temporal. Vaya. Esta declaración refírese tamén aos bens e aos dereitos, Punto 2 do mesmo artigo. As obras hidráulicas de interese da Comunidade Autónoma non precisarán de licenza municipal. Outra cousa que se está repetindo constantemente que non é certo. Os concellos non teñen ningunha competencia en depuración, ningunha, porque así o marcou o Partido Popular nunha lei que votou exclusivamente a favor. E as obras hidráulicas non precisarán licencia municipal, nin estarán sometidas a ningún outro acto de control preventivo municipal. Así de claro, e iso é o artigo da lei, iso non inventamos nós. Iso é o que di a lei 9/2010, que, por certo, sustitúe a do 2001, que xa decía o mismo. Xa decía o mismo, a que se conocía como Lei das Rías, Lei Cuíña. Por que esa lei do 2001 xa decía o mismo? Porque a directiva da Unión Europea que se fai referencia cando se fala das sancións é do ano 91. E daba uns plazos moi limitados para ter as rías saneadas. E a Xunta non o fixo. E colleu en exclusivas competencias, ou porque unha DAR que xestionaba o Concello de Pontevedra pasou a xestionar a Xunta, porque é da súa competencia. Por que xestionan a DAR de Soutomaior? Por que xestionan a DAR de Cambados? Por que nesta lei hai unha disposición transitoria dándolle un plazo aos concellos para que se xestionan unha DAR ya pasen a Xunta? Por que a Xunta estableceu un coeficiente de vertedura nesta lei para que todos os cidadáns, os de Pontevedra, que vertemos a nosa rede de sumidoiros vai a unha edar xestionada pola Xunta, temos que pagar un imposto, aparte do canon da agua, que se chama coeficiente de vertedura. E ese coeficiente de vertedura é un imposto da Xunta para a mellora das obras hidráulicas. Por que o pagamos? Porque a DAR é competencia da Xunta e a xestiona a Xunta. Non se pode seguir engañando a xente. Eu alégrome de que haxa un acordo unánime da corporación, por eso non entendín o tono do señor Domínguez, alégrome de que haxa ese acordo para que lle quede claro a Xunta, e ademais, ahora que hai cambios en Aguas de Galicia, pois agardemos que a actitude da nova directora sexa diferente do anterior director, e que realmente non se amplía dar de placeres porque non é necesario, e que se faga un plan, por certo, plan de saneamento. Vostede di que o alcalde sempre estuvo a favor, pero se ainda non está rematado e non existe. Onde está o plan de saneamento da ría de Pontevedra? Igual lle enseñaron a usted en algunha reunión do Partido Popular, pero oficialmente ese documento non existe. En ningunha reunión, e asegúrolle que menos a última asistín a todas, se plantexou a ampliación de Adar. Eso foi en notas de prensa
da conselleira despois de reunirse co xerente de ENCE. Cuidadito. Aí foi onde falou a conselleira. Nos alegamos o emisario, por certo. A eso someteuse a informe do Concello e o Concello presentou alegacións. Unha delas, precisamente, porque non se entende que conecten fora do que é o terreo da EDAR neste momento. O sea, que usted leu o tocho, o Concello de Pontevedra, os servicios municipais de Pontevedra elaboraron os informes para facer as alegacións correspondentes. Eu o que digo é, o que lle pido ao señor Rei novamente, é que, tal como pediron os veciños, e tendo claras as competencias, porque de verdad que estaba lendo do DOGA, respetemos o acordo unánime de opoñernos claramente á ampliación da EDAR. Retire a moción. Por certo, o señor Domínguez non dixo que iba a votar. Eu o que lle pido é que retire a moción, se realmente queremos levar unha postura de forza. E nada máis. Moitas grazas, señora da Silva. Algúnha outra intervención? Señor Rei, ten a palabra. Ben, varias puntualizacións. En primeiro lugar, esta moción nosa xa estaba presentada cando se reuniu a Xunta de Portavoces na que se falou da posibilidade de ir a unha declaración institucional. O sea, estaba a nosa moción presentada con anterioridade. Outra puntualización. A esa teima coa alcaldía que ten o señor Domínguez, non? Parece a madrastra de Brancaneves mirando o seu espello e preguntándolle continuamente quen é a máis guapa, non? E outra puntualización a respecto de esa petición que formula o grupo do bloque. Nós respetamos a unanimidade e respetamos a declaración institucional. Pero pensamos que a retirada desta moción que concreta moitas cousas non é procedente, dado o percorrido que seguiu ata aquí todo este asunto, que é un percorrido que lles tocou padecer aos veciños de Lourizán, pero tamén a todos os veciños de Pontevedra. Somos conscientes de que a declaración de hoxe supón un paso adiante a respecto do que o BNG e o PSOE acordaron na emenda de sustitución que nos meteron a unha proposición de Marea sobre este mesmo tema no pleno de xuño. Alí, instando a Xunta de Galicia, dicían non aprobar definitivamente nin licitar o proxecto de ampliación da EDAR dos Praceres, mentres non estea rematado ou aprobado na súa totalidade o plan de saneamento da ría de Pontevedra. En Román Paladino, de entrada non, que era o que dicía Felipe González da OTAN, como maneira cobarde de dicir sí. Con aquilo tan ambiguo non éramos poucos os que estábamos coa mosca detrás da orella. E aínda seguimos con ela. Primeiro, porque co señor Lores, que tan dado a falar sempre, durante todos estes anos omitiu calquera declaración pública, non se atapará nin a primeira, de rexeitamento de ampliación da depuradora, o que delata como mínimo un mirar para outro lado. Mas tamén co PSOE, cuns cambios de posición inquietantes e supoño que deliberadamente erráticos. Pódese mencionar que en xuño de 2016, hai 2 anos, na Comisión de Medio Ambiente do Parlamento Galego, a deputada pontevedresa Patricia Vilán, tras dicir que a depuradora dos Praceres non daba abasto, criticou os atrasos e a falta de compromiso da Xunta de Galicia coa ampliación da depuradora dos Praceres, e quedou tan chea. Hoxe, en efecto, uns e outros deron aquí, en teoría, un paso adiante, encirrados pola evolución dos acontecementos, e xa din o Pleno do Concello rexeita a ampliación da actual EDAR dos Praceres e exixe das administracións competentes a exclusión do plan de saneamento da ría de Pontevedra de calquera proposta que contemple a indicada ampliación. En coherencia co seu cambio de criterio, ofrecémoslles concretar xa algunhas accións imprescindibles. Porque a declaración anterior é un paso adiante, pero non deixa de ser xenérica e cun compromiso de baixa intensidade. Con esta moción nosa, que repito que mantemos, metémoslle extras cos que os veciños e veciñas poden sentirse apoiados e, en definitiva, algo máis tranquilos. E, por outra parte, non propoñemos nada que non se estea facendo cando o interese pola asignatura está máis acreditado. A respecto, por exemplo, da activación
dos servizos xurídicos do Concello abonda con lembrar que o goberno do señor Lores comezou a litigar en 2003 contra as pretensións de Celulosas ou das administracións que lles daban amparo. Ata en 8 contenciosos ou requirimentos nos metemos. Igual ocorre contra el Nosa, ata en 9 contenciosos ou requirimentos. Pedimos que se trate con igual dilixencia e celo litigante o relativo a edar. E tamén se pide que o Concello sexa clarito no rexeitamento da ampliación, porque inicialmente houbo demasiada ambigüidade. Mesmo o alcalde non lle concedeu á plataforma a entrevista que esta lle solicitou hai meses e pola que aínda está esperando. E a petición, apoio e a Marín cai de caixón. Por que teríamos en Pontevedra, nosotros, que ampliar se estamos servidos coa capacidade actual mentre alí seguen ausentándose do seu deber? E que dicir tamén sobre a petición a costas. O certo é que a delegada de agora, co PSOE, é a mesma de antes co PP, de antes co PSOE, de antes co PP, e parece que resulta unha evidencia de que as políticas non cambian. En todo caso, é evidente que se está falando dunha ameaza non xa a medio prazo ou a longo prazo, senón inminente, porque desde hai 4 días 2 hábiles e 4 naturais, foi sometido ante proxecto do emisario e da Cámara de Carga a exposición pública, e eu creo que a primeira obriga en coherencia con que acordamos na declaración institucional anterior, a primeira obriga nosa é parar eso. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei. Señora Rei Martínez, ten a palabra. A ver, porque a mí, despois de tanto mitin electoral, non me quedou nada claro que tenemos que votar. El punto número 1, activar desde a asesoría xurídica do Concello de Pontevedra todas as vías legais, que xa está feito. Punto número 2, instar a Xunta de Goberno local a facer pública a posición que xa votamos antes conxuntamente toda a corporación. Punto número 3, instar a Xunta de Goberno local a solicitar de costas que non autorice a ocupación dos terreos necesarios, que xa está feito tamén de acordo a toda a corporación. Puntos 4 e 5, trasladar dende o Pleno do Concello de Pontevedra aos gobernos municipais de Poio e Marín que poñan a disposición terreos necesarios, que quedou claro que non os teñen que pôr. Entón, non sei moi ben que é o que temos que votar en esta moción exactamente. Moitas grazas, señora Rei. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Simplemente para facer dúas moi breves aclaracións, porque creo que hai quen vive na confusión ou a quen lle gusta vivir na confusión. Primeiro, non é certo que a directora xeral de Costas, que agora ten outro nome rimbombante, sexa a mesma que estaba no goberno do PP. A actual directora é doña Ana Oñoro, que non era directora xeral co goberno do PP. Por tanto, creo que hai unha confusión evidente nese sentido, non? E en canto á ambigüedade deste grupo, home, señor Rei, inda que sea pecar de inmodestia, que a min se me acuse de ambigüedade no tema de edar, a min, que participei directamente na petición de caducidade da actual edar, non da ampliación, da actual edar, pareceme un pouco atrevido pola súa parte, como mínimo atrevido pola súa parte. Por lo tanto, creo que hai cuestións que hai que aclarar porque afectan a dignidade das persoas, porque hai xente que levamos moitos anos pelexando xa non pola ampliación da actual edar, senón por unha mala ubicación da edad actual. Por lo tanto, convén aclarar esos temas, non vai a ser que ahora veño vostede a descubrir América cando outros xa descubrimos un poquinho antes. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Esa lei, por favor, llévesela rápidamente al alcalde de Pollo, que lleva durante años buscando ubicación para la depuradora. Probablemente lleva años perdiendo el tiempo para saber dónde tiene que hacer la depuradora. Por lo tanto,
le pido que se la lleve porque no se ha enterado. Lleva años intentando escoger un sitio para la depuradora de pollo, entre pollos, San Senso, se echan la culpa, por lo tanto, le va a quitar a usted un peso de encima. En segundo lugar, en el año 2006, el alcalde Lores puso una placa que ponía y presumía el alcalde del saneamiento integral de la ría. Por lo tanto, presume cuando la ría está saneada y ahora que está contaminada le echa la culpa a los demás y dice que no es una responsabilidad. Aquí tenemos un problema muy serio. El problema serio es que la ría está contaminada y el problema serio es que hay que hacer una actuación. Y el problema serio es que la actuación que se propone es una ampliación de una depuradora en Lourizán que machaca un barrio durante muchos años machacado. Por lo tanto, eso no lo podemos consentir. Lo que tiene que ser el alcalde es responsable y buscar una ubicación alternativa para que se haga esa depuradora. Yo creo que entre todos tenemos que sacar adelante. En cuanto a nuestro voto, estamos a favor. En este momento no nos queda otra que estar con los vecinos porque su reivindicación es justa. Muchísimas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señora da Silva, tenga a palabra. Grazas, señor alcalde. A ver, de todo o debate que estamos tendo desta moción, enténdese perfectamente, eu non teño ningunha dúbida, o posicionamento de cada grupo. Aquí houve unha declaración institucional que foi inicialmente promovida por PSOE, BNG e Ciudadanos, na que se quería, ese texto está firmado inicialmente por PSOE, BNG e Ciudadanos, na que quería que a corporación unanimemente deixase claro o seu rexeitamento á ampliación da EDAR en calquer circunstancia. A ese texto, o que non fixeron aportacións nen Marea nen o PP, uníronse despois. Con posterioridade, Marea comunicou a súa adhesión a ese texto e, finalmente, o Partido Popular tamén. Eso, no fondo, é o que tanto a Marea como o PP lle molesta. Eso é o que lle molesta, que había un acordo de 3 grupos políticos declarando claramente a súa oposición e se sumaron a ese acordo e acadouse algo moi importante, un acordo unánime da corporación rexeitando a ampliación de EDAR, que creo que é o máis relevante do día e o que nos tería que ter a todos non con estes tonos así tan, vehementes, senón alegrándonos de que podamos ir todos e todas xuntos a decirlle a Aguas de Galicia que non queremos ampliación da EDAR. A ampliación da EDAR, o plan de saneamento non existe, non está rematado, non hai ningún documento. Polo tanto, dificilmente se poden activar medidas legais e xurídicas encamiñadas a loitar contra a ampliación. Non hai proxecto de ampliación, non hai plan que o sustente, non existe. Non se pode alegar ou reclamar contra un documento que non está. Desde logo, se os servicios xurídicos, mire que son vos, os servicios xurídicos do Concello de Pontevedra son extraordinarios e a proba é que levan ganando contenciosos moi importantes. Pero claro, eu creo que ainda non son capaces de establecer un recurso contra un documento inexistente. Igual se se poñen son que son moi vos, pero de momento creo que non poden. Acordo unánime clarito de que non queremos ampliación de EDAR. O segundo punto, que xa decía o portavoz de Ciudadanos. Se o señor Rei non o cree, pois que facemos? Vai meter 3 veces a man na ferida? Porque se para ele é unha cuestión de fe, non ten remedio. O posicionamento do Goberno e de toda a corporación é claro en contra da ampliación. Costas, é que igual o señor Rei non o sabe, pero tamén yo digo, o Concello informou desfavorablemente as previsións do emisario precisamente por onde se facía a conexión. E tamén lle digo, a solicitude por parte da Xunta de Galiza desos terreos a costas pon claramente de manifesto que cando a Xunta lle convén busca os terreos. Declaramos as obras de interés xeral, temos toda a competencia, e entón, hubo unha vez un conselleiro nunha reunión, non vou dicir que conselleiro era, que nos dixo, bueno, pero que os mecanismos de supramunicipalidade utilízanse cando queremos pasar por riba dos concellos. E así o fan. Se non queren pasar por riba dos concellos e non teñen interés en facer as cousas, entón marean que o Concello poña os terreos a disposición, que o Concello modifique o plan e veña a darlle voltas. Hai unha diferencia fundamental. Por exemplo, cando o PP
por indicacións do Grupo Municipal de Pontevedra, se empeñou en que había que facer hospital en Montecarrasco, importoulles pouca disposición dos terreos por parte do Concello. Ali se foron co seu proxecto sectorial, fixeron todo. Que? Era o Concello que tiña que buscar os terreos? Ou cando lle convén a Xunta os busca e cando non? Utilizamos eses mecanismos de supramunicipalidade para pasar por riba dos concellos. Vaya. Cando marean a perdiz, o Concello ten que poñer os terreos a disposición. Poio, Marín, quen sexa, dame igual o color político de quen este ao frente da corporación. Asegúrollo. A Xunta, coa dar de placeres, fixo a tramitación dos terreos. Non lle solicitou ao Concello que fixese a tramitación para ter os terreos a disposición. Fixo a Xunta. E claro, logo vas a esas reunións do plan de saneamento e vas a unha e che din que os tanques de tormentas está demostrado que son unha catástrofe. Claro, según quen pase por ali. Vas a outra e te enteras de que están facendo un tanque de tormentas en Marín. Vas a seguinte e te enteras de que no plan que están facendo, que ainda non remataron, van a incluir un tanque de tormentas en Pontevedra. Pero falas con outro e di, no, tanque de tormenta, baixo ningún concepto. Cando rematen o plan, a ver, porque a mí moito me dá a impresión de que isto é un facer que fago, e lamento dicilo, é un facer que fago porque están as sancións da Unión Europea en riba. A competencia en depuración é da Xunta, pero non só a competencia na xestión, sino na planificación, absolutamente en todo. E, polo tanto, xunta toda a corporación, digamos, a Aguas de Galicia, e eu creo que ahora que hai unha nova directora, bueno, pois igual hai un cambio de actitude, cambio a consellería, cambio a directora de Aguas, e se pode falar e se pode ver claramente que non é necesario ampliar a edar. E que hai que facer un sistema de saneamento da ría á altura da época na que estamos, non un saneamento da ría con unha planificación de metade do século pasado. O que lle sigo pedindo que retire a moción. O Pleno do Concello de Pontevedra vai ser cómplice co Partido Popular e coa Xunta na chantaxe que está facendo en concellos como Pollo ou Marín porque non quere planificar a depuración ali. E non o digo polo Concello de Pollo, no que neste momento o Goberno verá, o digo tamén polo de Marín. Marín ten un problema coa súa depuración. Unha das caras de sorpresa polos tanques de tormentas era da concelleira de Marín, porque nos están facendo un e ahora nos din que non vale para nada. O Porto de Marín ten un grave problema de depuración previa a poder entrar nunha edar. E moitas das veces que entra en carga é consecuencia do que manda o Porto de Marín. Sexamos serios, sexamos serios. A Xunta está chantaxeando os concellos para non cumplir coas súas obrigas e nós, desde unha corporación municipal, vamos ser cómplices. Sinceramente, non o acabo de ver. Nós, desde logo, se mantén así a moción, votaremos en contra. Pero tamén lle digo, o seu interese non é que haxa un acordo claro en contra da ampliación do DAR. O seu interese é o seu minuto de gloria, estalle facendo o xogo a Xunta, asegúrollo, porque iso é co que leva mareando o Partido Popular moitos anos, e, desde logo, flaco favor lle fai nin o saneamento da ría, nin os veciños de Lourizán. Pero, bueno, alá cada un coa súa responsabilidade. Non se exercemos a nosa. Alá vostede. E, desde logo, non vamos consentir que por parte da Xunta se lle empaquete os concellos o marrón que a Xunta non quere resolver. Cada un ten as súas competencias. E nos cobra impostos para iso, Grazas, señora da Silva. A ver... Despois das coliformes que deime eu pensando, e nunha destas reunións de saneamento ás que asistimos, estaba unha directora xeral da Consellería do Mar e nos explicou que había un adar polo norte que funcionaba ben, pero que non entendían porque daba zona C por coliformes. E despois de moito investigar, descubriron que era por unha colonia de gaviotas que tiñan por ali, porque coliformes nas heces tamén teñen os outros bichos. Señor Rey, ten a palabra. Bueno, brevemente. Primeiro, eu antes non falei da Dirección Xeral de Costas, senón que falaba da delegada de Costas. Segundo, as alegacións que se presentaron ao informe anterior non quita que desde que o día 4 deste mes se abre o período de exposición do anteproxecto do novo emisario submarino da EDAR dos Placeres de Pontevedra, que inclúe
ao emisario e á Cámara de Carga, pois hai aberto durante 20 días tamén un prazo de alegación se o que corresponde é facer uso dese prazo en defensa dos intereses dos veciños e dos intereses de Pontevedra. En todo caso, non son propostas excluíntes. Por un lado, hai esa declaración institucional conxunta e, por outro lado, o que se propón aquí é baixar máis ao terreo da concreción e trasladarlle aos veciños motivos de tranquilidade ante unha agresión que evidentemente ven que teñen en riba. En todo caso, parece xustificado que teñamos todos a mosca detrás da orella porque moitos dos pasos que se viñeron dando tiñan e teñen un pestilente cheiro a pacto previo. Por exemplo, o certo é que en abril de 2016 Marea Pontevedra trouxo a este pleno unha moción para emprazar a Xunta de Galicia a elaboración dunha alternativa a Edar dos Praceres e iso contou co voto en contra do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular. Por xa non insistir outra vez en que o alcalde non recibe a plataforma que yo solicitou hai uns meses ou que este mesmo ano, en maio, se falou desto de que Augas de Galicia estaba mareando a perdiz, dixo o señor Gómez Xunqueira. En setembro, o señor Lores dixo que isto era un brinde ao sol, cando xa se coñecían os detalles de esta primeira agresión que sería a Cámara de Carga, que supón xa de feito iniciar a ampliación da depuradora dos Placeres. Por lo tanto, non imos retirar a moción e sometemos a votación. Gracias, señor Rei. Sometemos entón a votación votos en contra da proposta de Marea Pontevedra. 10 abstencións, unha, votos a favor, non sei, 7 e 3, 10 e 2, 12. Apróbase por maioría. O seguinte punto, punto número 5, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal Mixto Ciudadanos relativa á creación dunha campaña de concienciación para a recollida de excrementos caninos. Señor, non hai ningunha... Sí, a urxencia dase por aprobada. E, polo tanto, ten a palabra a señora Rei Martínez. Gracias. Pontevedra no es ajena a la problemática que supone la presencia de excrementos de perros en nuestras calles, situación que va ligada a la falta de civismo de algunos vecinos y vecinas propietarios de animales. Se trata de una problemática de salud pública y de sensibilización ambiental. Por tanto, para mejorar la calidad de vida y la convivencia de todos los vecinos y vecinas, es necesaria la colaboración de toda la ciudadanía, así como la participación de nuestro concello en campañas que conciencien sobre el problema que supone este tipo de comportamientos incívicos. Desde Ciudadanos creemos que conviene impulsar una campaña eficaz, sensata y seria que involucre a los diferentes agentes de la ciudad, orientada a dar información, sensibilizar y concienciar a los propietarios de animales domésticos de la problemática de las defecaciones de los animales en las vías públicas. Por ello, en nuestra propuesta de acuerdo instamos a que el Concello de Pontevedra ponga en marcha una campaña de concienciación y sensibilización con el objetivo de resolver el problema de la presencia de excrementos en la vía pública y para lo que proponemos las siguientes medidas. Poner en marcha un plan de comunicación, colocación de carteles fijos, estudiar la posibilidad de implicar o incluir la figura de educador canino para desarrollar una campaña a pie de calle, organizar charlas de sensibilización, reforzar las patrullas de policía de proximidad
para que el control sobre este tipo de prácticas nocivas sea más exhaustivo, o que se incluya en la futura ordenanza municipal la obligación de recoger los excrementos en los espacios públicos y privados de uso común y una sanción por incumplimiento que realmente acabe con este problema de salud pública. Grazas, señora Rey. Señora Castro, ten a palabra. Bo día. Bueno, nos imos votar a favor desta moción. Entendemos que estamos totalmente de acordo con esta moción. A presenza dos excrementos caninos en algunhas rúas da nosa cidade é vergoñenta. Por tanto, aquí vemos outra vez en evidencia e xorde outra vez a necesidade dunha ordenanza de protección animal que regule este aspecto. Impón unhas obligacións aos propietarios e ás donas de cans e impoña unhas sancións no caso de non ter o civismo doado, non? Porque eu penso que isto é unha falta de civismo, pero de uns poucos, pero que fai moito dano ás rúas da nosa cidade. Así hai rúas próximas a onde estamos neste momento que é imposible transitar sen esquivar os excrementos, como pode ser a rúa Echegaray, ou a rúa Riestra. En relación á parte propositiva da moción, entendemos que as campañas de publicidade son moi efectivas, estamos de acordo, así como a sensibilización nos centros educativos. O tema do educador canino non o temos moi claro, non vemos moi claro esta figura, pero seguimos insistindo que o principal e o máis eficaz é a existencia de unha ordenanza municipal que regule e impoña estas sancións, así como a presenza de policías de proximidade que podan controlar as persoas que actúen de forma incívica. Así, a nivel propositivo, e aproveitando que estamos falando disto, eu teño que solicitar tamén que a colocación de máis papeleiras na nosa cidade poda ser mellorar tamén o civismo das persoas, porque eu non teño can, pero si teño un sobrino can, e cando estou ao seu cuidado, pois... un sobrino can teño. Cando teño que coidalo, pois teño que ir coa bolsilla pois de bastantes metros, pois outro día desde as ruínas de Santo Domingo hasta finales de Riestra coa bolsa na man, é un can de 60 kilos, o sea que para que veades. Pois eso, que por favor impulsemos a ordenanza porque é moi necesaria e esta cidade creo que compre tela xa. Grazas, señora Castro. Señor Oubiña, ten a palabra. No, perdón, que a pediu despois a señora Teso, que ten a palabra. Moitas grazas, bo día a todas e a todos. Efectivamente, estou de acordo en todo e o que digas miñas compañeiras desa ordenanza é que realmente é moi necesaria. Tamén teño que decir en favor do Goberno que hai anos se puxeron uns dispensadores de bolsas de plástico para que os donos de cans, se non a levaban, recolleran as cousiñas que van deixando os cans, e a xente o que fixo foi destrozar e roubar as bolsas, inda que non lle fixeran falta. Entón, está claro que, por triste que pareza, aquí só funcionamos a golpe de multa, e se hai que facelo así para que a xente se conciencie, pois haberá que facelo. Pero algo hai que facer porque, efectivamente, é triste que unha cidade tan bonita como temos, por culpa duns cuantos, que por sorte non son todos, estexan repartidas por aí as porquerías que deixan os donos dos cans, non os cans. E, ademais, inda por riba, todos os que temos can quedamos sinalados como se todos fixéramos o mesmo. Entón, por suposto que imos votar a favor desta moción. Moitas grazas. Grazas, señora Teso. Ahora sí que ten a palabra, señora Oubiña. Moitas grazas, sí que... Bueno, sí, ahora sí que toca, vamos. Vamos a continuar, eu creo que, ou polo menos comezar este ambiente así propositivo e de cousas positivas e demais, porque, bueno, oindo a intervención do PSOE, a veces parece que estamos nun apocalipse, non? Que esta cidade, pues, bueno, non podemos camiñar pola rúa de Chegaray sin pisar ninguna caca de can. Dios mío, bueno, vale. O que queríamos propoñer dentro do Grupo Municipal do BNG é unha emenda que xa propuxemos no pleno anterior e
Nos, a verdade, non consideramos que sea unha emenda, bueno, sí, de sustitución, pero non ven a deturpar ou eliminar as propostas que proponden do Grupo de Ciudadanos, sino que o que ven é a non fixar ningún en concreto, sino que o deixan nas mans dos técnicos e das técnicas e dos expertos e expertas que decidan e determinen as medidas que sexan precisas. E por iso, reitero a emenda que presentamos, por se acaso non se transcribiu xurídicamente, continuarmos a avanzar na concienciación cidadá e no reforzo das boas conductas da veciñanza, tomándose aquelas medidas que se vexan eficaces e eficientes para tal fin por parte do Goberno, coa fin de mantermos as nosas rúas, parques e xardíns o máis limpos posibles. Agardemos, polo tanto, que se estude por parte do Grupo de Cidadáns e de ser favorable a resposta, votaremos a favor. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señor Alberto Ubiña. Ten a palabra a señora Rei Martínez. Se a maneira de que fagades algo e aceptar a emenda, dende logo que aceptamos. Sí que é propositivo, eh? Por lo tanto, isto hai que aplaudir. Entón, como se acepta a emenda e non hai máis discusión, votamos a proposta de Ciudadanos coa engádega que fixo o señor Ubiña. Votos en contra, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade da corporación. O seguinte, que é unha proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a conmemoración do cuarto centenario da circunnavegación da Tierra del Fuego. Ah, non. Esta 6. Príncipe Felipe, esta 6. Como? Este. Ah, que me saltei eu aquí 2 puntos. É que como había... Me saltei varios. Ben, punto número 6. Punto número 6. Ratificación do Grupo Municipal Marea Pontevedra para apoiar a posta en marcha dun comedor escolar. Ai, la madre que me parió. Ahora vai. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do Partido Popular instando a eliminación dos lombos na rotonda de acceso ao centro Príncipe Felipe. Señor, se aproba a urxencia. Lemos o ditamen, señor secretario. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Mobilidade, Infraestructuras sobre Servicios, en sesión que tuvo lugar o 5 de outubro de 2018, despois dun empate que se produciu na votación, procedese a unha segunda votación desa proposición e, polo voto de calidad do vicepresidente, determina de xeito desfavorable a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular instando a eliminación dos lombos na rotonda de acceso ao centro Príncipe Felipe. Votaron en contra os 4 concelleiros do BNG, a favor 4 concelleiros, 1 de Ciudadanos, 1 do PSOE, 2 do PP e a abstención de unha concelleira, María Pontevedra. Señor secretario, señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días. Antes de nada, me gustaría saludar a Mateo Lafragua, activista antilombos en las vías sanitarias y que hoy nos acompaña aquí. Tenemos ese honor y que hoy, por la tarde a las 8, va a darnos una conferencia de coloquio. Por lo tanto, están todos invitados. Muchas gracias. Bueno, no, hay cosas peores. Bueno, buenos días. Empiezo hablando primero de la importancia del sector sanitario, especialmente el de servicio de urgencias, que cada día salva vidas. Cada día, gracias a su sacrificado trabajo y cada día con sus conocimientos técnicos, ayuda a salvar la vida de tantas y tantas personas. Desde aquí, quiero que quede claro mi profundo agradecimiento con un colectivo que cada día trabaja por los demás, un colectivo además con el que tengo un trato continuo, conociendo de cerca sus dificultades para llevar a cabo las tareas. Pues bien, es este colectivo el que, a través de varios de sus representantes, han pedido ayuda a la sociedad y lo han hecho de la forma que entienden correcta,
a través de sus representantes democráticos. ¿Y por qué lo hacen? Pues porque ellos, que se dedican a salvar vidas, ven que resulta que hay un grupo de gente, un grupo de políticos, que les ponen problemas para ejercer su trabajo en condiciones. Resulta que hay gente, políticos que están aquí presentes, que ponen trabas al correcto funcionamiento de la asistencia sanitaria urgente. Los especialistas, los que saben, no el señor Mosquera, desde luego, nos dicen que poner lombos en el entorno de un hospital no solo es perjudicial para los pacientes, sino también para la salud de los que están salvando vidas. No lo dice un concejal del Partido Popular, lo dicen los técnicos de emergencias. ¿Y cómo es posible que un político que no tiene ni idea de medicina, creo, pueda ir en contra de los informes de los técnicos? Ellos siempre dicen que hay que hacer caso a los técnicos. Pues porque a veces, por cabezonería, porque llega una edad en la vida en que prefieres insistir en el error que rectificar, pero aún están a tiempo, aún pueden conseguir rectificar en este punto. Les voy a explicar una cosa, porque muchos de ustedes, desde luego, el señor Mosquera no saben lo que se hace dentro de una ambulancia. Es cierto que hay traslados no vitales, en los que puede ser que simplemente el que se haya caído y se haya roto y tenga una fractura lumbar y solo simplemente tenga que sufrir un dolor insoportable por culpa de los lombos. O incluso si tienes una fractura de cadera, lo único que pueden producir un lombo es un dolor infernal en la articulación coxofemoral. Pero que es un poco de dolor a cambio de la importancia de darle la razón a un concejal del BNG. Pues 4 lombos suponen el fin del modelo de ciudad que tenemos en Pontevedra. Es la hecatombe. Estamos hablando de 4 lombos en un entorno sanitario. Vamos, pues, a suponer que los pontevedreses que van al hospital quieran todos soportar el dolor por un bien superior, como es el modelo de ciudad del señor Lores. Bueno, pero ahora me pregunto, ¿cuántos de ellos darían la vida por esos 4 lombos? ¿Cuántos aceptarían morirse por esos 4 lombos? Les explico lo que se hace dentro de una ambulancia medicalizada. Cuando hay un traslado grave, que los hay, un infarto agudo de miocardio, un politraumatizado grave, una víctima de violencia machista, todos ellos son traslados inmediatamente, pues su vida depende de los conocimientos, de la habilidad de unos médicos, enfermeros y técnicos que trabajan para salvar la vida. ¿Qué se suele hacer? Pues les explico rápidamente. Pues se coge una vía, a veces se cogen 2, a veces hay que hacer una cosa que se llama intubación endotraqueal, que eso es meterle a una persona el tubo por la garganta, y eso se tiene que hacer en unos segundos o no se llega a tiempo. Les aseguro que hacer eso en una sala preparada, en una sala de urgencias de un hospital, es dificilísimo. Imagínense hacerlo en una ambulancia a toda velocidad. Hay que valer mucho, pero ahora imagínense que la ambulancia tiene que subir y bajar escalones, que se abren los cajones, que se tira la medicación por el suelo, que se salen las vías, que se sale el tubo. El otro día nos contaba una pediatra que estuvo a punto de salirse un tubo de una niña gravísima, a punto de salirse. No estamos hablando de cosas que no son tonterías, estamos hablando de cosas muy serias. Por lo tanto, ¿qué hay que hacer? No podemos poner en riesgo la vida de las personas. Estamos hablando de 4 lombos en un entorno hospitalario en el que pasan ambulancias, no de un modelo de ciudad. No lo dicen los políticos, lo dicen los técnicos, los que saben de esto. Les pido que recapaciten y les repito, todos somos susceptibles de tener que usar el transporte sanitario y estoy seguro de que a todos nos gustaría que cuando nos toque a nosotros, los médicos, los técnicos, los enfermeros, los conductores, tengan las mejores condiciones para llevar a cabo su trabajo. Muchísimas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señora Rey Martínez, tiene la palabra. Gracias. Pues yo, francamente, le agradezco al Partido Popular que, después de dejarme sola votando en contra de la proliferación de lombos en la PO 223, traigan ahora esta iniciativa. En Ciudadanos nos hemos mostrado siempre en contra de esta plantación indiscriminada de lombos sin ton ni son, pero ya ponerlos en una rotonda nos parece un poco ya lo más absurdo. No estamos a favor de esta sobredosis de lombos y, consecuentemente, vamos a votar a favor de su moción. Gracias, señora Rey. Señor Puentes.
Non hai máis intervencións, non? Por parte de María, non? É por saber. Señor Puentes, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Nós, desde o Partido Socialista, en coherencia co que levamos defendendo neste pleno desde o principio do mandato e con iniciativas que tamén trouxemos no mesmo sentido a esta sesión, a outras sesións deste pleno, imos apoiar a moción. A verdade é que non compartimos probablemente con Ciudadanos ou incluso co Partido Popular a mesma visión que temos sobre os lombos, en xeral. Nós creemos que si contribuíron a reducir o exceso de velocidade nas vías da cidade, entendemos que son un elemento de seguridade e entendemos que probablemente no 90% dos casos, como xa dixemos en reiteradas ocasións, os lombos contribúen a un obxectivo que creo que compartimos todos ou case todos os que nos sentamos aquí, que é a ter unha cidade máis segura, a evitar atropelos e a, en definitiva, reducir de modo efectivo a velocidade no conxunto da cidade. Agora ben, non entendemos a terquedade que desde o primeiro momento amosa o Goberno municipal neste asunto, restringido e reducido exclusivamente ás vías que dan acceso ao complexo hospitalario de Montecelo, porque é que é obvio, absolutamente obvio, que os doentes que son trasladados en ambulancia a este centro padecen uns dores, padecen uns inconvenientes e os profesionais sanitarios que exercen, como dicía o portavoz do Partido Popular, dentro das ambulancias, neses traslados, padecen uns inconvenientes que non sei que interese hai en provocalos, sendo relativamente fácil a súa evitalo e impedir que se produzan. Falo de inconvenientes, cando non de riscos incluso para a vida das persoas que en casos de extrema urxencia son trasladados nesas ambulancias. Eu non coñezo a ninguén que fora trasladado a Montecelo nunha ambulancia que non diga o incómodos que foron os lombos durante ese traxecto. Incómodos pode parecer algo de pouca importancia, se lle queremos chamar así, en casos que son leves, non? Pero quen acude cunha lesión de rodilla, quen acude cunha lesión de cadeira, quen acude cunha lesión de espalda, cunha ferida aberta, quen necesita ser entubado, efectivamente, quen necesita que lle collan unha vía nesa ambulancia, o que relatan todos eles, son incomodidades que van máis aló da palabra incomodidade. Son dores, son riscos para a súa saúde, que, en definitiva, insisto, non sei que interese hai en que se sigan producindo cando é relativamente fácil eliminalos. Polo tanto, nós trouxemos este pleno xa no seu momento unha moción que pretendía crear unha serie de, nós chamábamos vías sanitarias de acceso a Montecelo, que non eran nin máis nin menos que rúas libres de lombos que permitisen ás ambulancias chegar en condicións de seguridade e, sobre todo, a quen é trasladado nas ambulancias en condicións de seguridade ao hospital de Montecelo. E as medidas, que son boas, insisto, como son os lombos en xeral, normalmente nunca son universais. Non hai solucións máxicas para os problemas e todo aquilo que é bo en determinadas circunstancias adoita a ter algúns inconvenientes. Por lo tanto, o único que pedimos é que en estos accesos ao Hospital de Montecelo esas reduccións de velocidade que se logran gracias aos lombos se logren por outros medios. Mais nunha construción de nova planta como a esta, na que, non existen grandes problemas para sustituir aos lombos por outros elementos reductores de velocidade, como xa propuxemos no seu momento, chámense falsas curvas ou chámese aquilo que os técnicos entenda que debe instalarse en cada caso para reducir efectivamente esa velocidade. Por eso, tamén en coherencia co que nos levamos defendendo neste pleno desde o principio do mandato, lle queríamos propoñer ao Partido Popular unha pequena emenda de adición que é que, ademais de instar a Xunta de Goberno local a que se pida esa eliminación dos lombos na rotonda de acceso a Príncipe Felipe, como dixemos na comisión, se engada estudando a sustitución destes lombos por outros elementos reductores de velocidade. É certo que a rotonda xa actúa como un elemento reductor de velocidade, pero se o que pretenden os lombos, que entendo que é que xa se reduza a velocidade un pouco antes de chegar a ese punto, hai 1000 exemplos nas estradas, incluso en autovías,
autonómicas e nacionais, no que as coches van a bastante máis velocidade, de falsas curvas previas ao acceso á rotonda que provocan unha reducción efectiva da velocidade. Polo tanto, non vou decir eu cal sexa a solución, que o digan os técnicos, pero si nos gustaría enmendala nese sentido. En todo caso, insisto, nós imos votar a favor porque do mesmo xeito que estamos a favor dos lombos no conxunto da cidade, entendemos que os doentes, especialmente os graves que son trasladados a Montecelo, teñen que verse libres deste risco para a súa saúde nos seus traslados. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Mosqueira Lorenzo, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. A ver, este é un debate absolutamente precioso. O que pasa é que me parece que o plantexaron terriblemente a destempo. Terriblemente a destempo. Unha creo que polo que está sucedendo, verdad? Está sucedendo co recoñecemento ademais últimamente. Pero eso non é o máis importante, senón que esta obra ven do 2015. Este proxecto estuvo exposto, anunciouse, etc. Vale. E ninguén dixo nada. Ben, que colla e cando unha persoa protesta, pois resulta que entonces esa persoa non tuvo por que enterarse. Ahora, que un grupo municipal non se enterara, está acusándose de pura desidia, de purísima desidia. E digo que este debate é interesante, pero queda exactamente no debate. Despois, ustedes levantarán a man, según lle parece, ou todos levantaremos, pero, obviamente, repercusión non vai ter ninguna. Porque o que nos pide, tal como está, son dúas cousas que son bastante graves as dúas enlazadas. A primeira é que a Xunta de Goberno Local deste Concello dé instrucións á Diputación. Hai que ter valor, para que a Xunta de Goberno Local dé instrucións a outra institución. Hai que ter valor, verdad? O sea, que rompamos relacións ou creamos un problema diplomático. Pero, por outro lado, estamos pedindo que faga a Diputación, vamos ao fondo, que faga unha prevaricación clarísima. O sea, gasta cartos nun proxecto licitado, non sei que, con todas as da lei, etc., e que agora gaste cartos en desfacelo. En desfacelo. Iso, se non é prevaricación, pois anda bastante cerca. Polo tanto, obviamente, xa poden aliar os brazos e votar o que pareza ben, que non quita que teña moito interese o propio debate. Sorprendentemente, a moción así, o señor Martín defendeu a portavoz, señor Domínguez, pero non dixo que di a moción, porque, claro, di tal cantidad de erros que, claro, son francamente graves. Non atopa respaldo normativo. Anda. Supoño que non topará respaldo normativo no País Vasco ou en Andalucía. Pero aquí, que eu sepa, hai unha ordenanza da Diputación aprobada por unanimidade e que entra en vigor desde maio de 2013 e hai unha instrucción concretando os detalles da Diputación que está en vigor tamén. Entonces, bueno, hubo unha xornada para presentalo o señor Martín, dalle a cabeza, se cadra, en vez de ir facer fotos ao pleno, pois pude ir a esa xornada e seguirlo. Está colgada na página web da Diputación para calquera que queira leela. Se abre a página web da Diputación, ali está a guía, non sei que, e ao final aparecen as instruccións como resumo desa guía, está aprobado oficialmente, publicado no DOGA. Ben, eu non sei si os grandes apoios son, claro, dicir, o rural existe. Hombre, aqueles que ustedes activaron para defender os que facían carreiras en Xeve en Tomeza. Porque eran os que facían carreiras en Xeve en Tomeza. De feito, un deles casi se mata facendo unha carreira no Confurco en Pontareas. Sí, claro, xa, pero teñen aí, non é demais. E, bueno, é dos técnicos, e de eso falaremos despois, xa que usted anunciou e demais. De que se trata a obra? Príncipe Felipe é o centro escolar e infantil máis grande que temos en Pontevedra con distancia. Con distancia. Estamos nunha política
de que diante de todos os centros escolares se fai algo de calmado de tráfico e que beneficie e favoreza o acceso e non cree perigo e máis. Estámoslo facendo sistemáticamente un por un. Este é o máis grande, porque ali hai unha escola infantil, unha escola de educación especial, hai o internado, hai o Carlos Oroza, hai formación profesional, hai e demais. Ali entran todos os días e salen bastante máis de 1000 coches e se moven miles de persoas. E convirán comigo que aquela entrada en curva para os peóns e para os coches era un auténtico perigo. Un auténtico perigo. E a obra foi solicitada pola dirección do centro con un bo criterio e podemos congratularnos no Concello de que a paga a Diputación e a faga a Diputación, que, por certo, son unha obra cara, máis de €500.000. E resulta que ali, para salir andando, pois a prioridade peonil supón levantar os pasos de cebra, que é o que se fixo. Ora, todos se encherán a boca dicindo que os peóns primeiro, sí, pero despois, en canto se efectiviza, estamos a protestar. Eu, francamente, este mandato é unha sorpresa total en canto a comportamento. Retrotraeme o período entre o 99 e o 2005, en que este pleno viñan protestas ou mocións continuas contra unha peatonalización, contra os lombos e demais. Depois houve 10 anos de calma hasta que chegou esta corporación e nos deleitamos cada 2 por 3 con mocións con respecto a eso. É eso que todo o mundo está a favor do modelo urbano, Se non chega a estar, bueno, isto xa sería, non sei que sería, non? O sea, todos os plenos do primeiro ao último serían asuntos con respecto a isto, non? Hombre, a historia está aí. Entón, resulta que, cando unha medida se adopta por parte do goberno, protestas que te criou da oposición, protestas políticas. Despois, cando a xente o sume demais, non, estou de acordo, é a seguinte igual. En este caso, volve a suceder exactamente o mesmo. Eu podo aceptar, por exemplo, que o señor Martín estuvo votar a favor da ordenanza, estuvo non sei que, si estaba a favor do modelo urbano, obviamente, en estes momentos o PP non está. Diga o que diga, non está por ningún lado. Claro, o do PSOE xa é tamén pa nota, porque o señor Louro pon lombos en Loureiro Crespo, Avenida de Lugo, que non é unha vía sanitaria, protestaron os técnicos, non fixo caso, porque é unha parte da sociedade, moita máis, pero agora resulta que despois quere vías sanitarias, primeiro incluo esa, pero despois douse conta e vai polas outras. Ben, vamos agora coas ambulancias, con todo tipo de ambulancias. Vamos cas ambulancias. Leo. El transporte debe ser realizado optimizando el nivel de los cuidados ya iniciados. O sea, hay que estabilizar al paciente antes de meter una ambulancia, antes de arrancar. Vale. Bien. Para ello, la pauta de conducción del vehículo debería ser suave y lo más constante posible, siendo muy importante que la velocidad sea moderada a lenta, con estricto cumplimiento de las normas de circulación y evitando en lo posible los cambios bruscos, aceleraciones, frenazos, variaciones de dirección, etc. Y evitando la utilización de las señales acústicas por los efectos perniciosos de las vibraciones. Sigo lento. Sí, hombre. Por eso que disfruto con esto. El principal riesgo de la conducción de ambulancias es utilizar la conducción de emergencia como si fuese una prioridad. La mejor garantía contra este riesgo es no saltarse el código de circulación, especialmente los límites de velocidad. Lo fundamental en una emergencia es no producir más heridos de los que ya hay. El personal de ambulancias que corre demasiado demuestra falta de profesionalidad. Ben, entonces, a decir, quen dixo eso? Pois resulta que o di o Manual del Técnico en Transporte Sanitario. Fundación Pública Urxencias Sanitarias de Galicia.
é o que dan nos cursos e demais. Eu comprendo que se hai... Eu comprendo que se hai... Está colgado na página web do Sergas e demais. Eu comprendo que se hai xente que lle gustaría ser Fernando Alonso, técnico de ambulancias, engañouse radicalmente. Respeto aos límites de velocidade, non crear e demais. Ben, entonces, agora topámonos co asunto de que temos que falar de cuestións técnicas aquí, porque isto non vai por comisión, non se fai caso aos técnicos municipales ou de Diputación, que, por certo, son autoridades mundiales en este asunto, e nos poñemos no xogo de que alguén, porque é médico, usa a súa autoridade, verdad? E resulta que lle vai a dicir aos enxeñeiros como facer, igual que se un enxeñeiro lle fora a dicir como ten que tomar unha vía ou ten que operar. Hai que ter valor. Cando temos... Despois dicimos que respetamos aos funcionarios. Temos os millores técnicos. Pois mire, para fazer eses lombos, o que chaman ustedes lombos, que son paso de peón sobrelevados, tuveron en conta o seguinte, por esa pendiente que é demais, tuveron en conta o seguinte, verdad? O que crea, se quere leio tamén, que está nese manual ou en outros lados, o que crea problemas son as aceleracións, son as forzas lineales ou centrífugas, ou angulares, ou as deceleracións. Vayamos ás forzas. E resulta que, do mismo manual ou de outros que circulan por aí, de outras partes do Estado, resulta que un ascensor pode chegar a 2 metros por segundo ao cuadrado, coa conseguinte forza e co conseguinte problema, verdad? Ben, unha parada de ambulancia suave a 2,45, unha parada, un frenazo, a 4... Para un momento. Etcétera. Un cambio de marcha pode chegar case a 5 metros cuadrados, efectivamente. Ben, vale. O lombo que se puxo ali enlazo co outro, os reductores, porque son pasos de peón sobrelevados, que se puxeron ali, ca pendiente calculada e demais, se está mal executado, corríxese, resulta que dá pasada a velocidade que indica respeto que se dixo antes, o sea, a 30, que é o máximo que é ali, resulta que ten unha incidencia, unha aceleración, e, polo tanto, unha forza que crea un problema, a mitade de unha curva. E me van a propoñer ahora que poña curvas en vez de eses reductores, verdad? E as curvas están aí e non se poden quitar porque, vamos... Entonces, creo que está clariño, e me parece unha falta de respeto absoluta ao traballo que fixeron os técnicos que se estudaron aceleracións, miraron as pendientes para que non cree máis problemas dos que habitualmente crea unha ambulancia, etcétera. Eu recórdome, isto, e perdone que o diga, teño que dicirlo así, recórdome perfectamente aquela famosa polémica das antenas. O sea, medimos en Pontevedra os técnicos da Escola de Telecomunicacións, que radiación había, etc. Non había ningún problema. Vale, botamos man de alguén que non era especialista ni nada, que nos veu aquí a dar unhas charlas, contando non sei cantas desgracias, pero sin o soporte técnico e non sei que. Afortunadamente, ese debate pasou, como vai a pasar este, xa pasou, claro, xa está acabado. Entonces, miren, por favor, respeten un pouquiño o traballo. Saben perfectamente, por exemplo, que ahora mismo a Asociación Española da Carretera, nin máis nin menos, convida a Diputación, porque ten estas normas aprobadas e porque está aplicando, invita ao Congreso Iberoamericano como exemplo de como se pode facer. Por exemplo, por qué? Porque temos uns técnicos que son autoridades mundiales e reconhecidas. E agora vimos, calquera que non que colleu unha, vamos, polo que sea, porque ten unha idea feliz, e de repente di, ui, evidente, que temos o lombo que é moito mellor. Alá! Pois non. No, está estudado, está moi ben posto, e repito, é o único elemento desto, políticamente é unha batalla ganada de moito tempo, por lo tanto non nos preocupa en absoluto é a falta de respeto que se fai polos funcionarios, polos técnicos, que, repito, son auténticas autoridades no seu. Eu non sei en medicina se usted é unha autoridade ou non é. Ahora, en enxeñería urbana, son auténticas autoridades, recoñecidos polo Colexio de Arquitectos, o premio Sarratosa, etcétera. Bueno,
Evidentemente, se iso non lle convence, nin lle interesa a súa opinión, e solamente é facer un pouquiño de barulla e saltar, pois pouco hai que facer. Señor Mosquera. Señor Domínguez Artime, tenga palabra. Bueno, muchas gracias, señor alcalde. Lo primero que quiero decir es que yo no he venido a este pleno a que el señor alcalde me insulte. Si usted me quiere insultar, lo hace con el micrófono abierto, no lo hace con el micrófono cerrado. Yo no he insultado a nadie. No, puede ser jocoso. Yo no tolero insultos. Usted estuvo aí interrumpindo a xente que estaba falando. Me reí, no de hice forma nada más. maleducada. Usted me ha insultado. Yo no tolero insultos. Non foi usted solo. Foi máis xente que estaba interrumpindo a xente. Unha falta de respeto absoluto. Falta de respeto es insultar. Falta de respeto es insultar. Usted no puede insultar. Yo no he insultado a nadie. Pongo aquí argumentos, mejores o peores. Momento. Vale. Insultos no, por favor, se lo pido. Y si los quiere hacer, con el micro abierto, no con el micro cerrado. Bueno, muchas gracias. Señor Mosquera, más relajados ahora. Vamos a hablar ahora del grupo del PSOE. Presentó aquí unas mociones de las vías sanitarias y se votaban a favor y usted no le hizo caso. Por lo tanto, no diga que nosotros no hemos avisado de las cosas. Usted me habla de informes técnicos. Le voy a hablar yo de informes técnicos. Yo no le hablaría jamás de matemáticas, no me atrevería, pero no soy yo. Vamos a ver lo que dice a Valedora do Pobo. Vale? A existencia dos lombos non garante as condicións mínimas de confort que precisan as patoloxías das persoas que son trasladadas, tal como recomendan todas as sociedades científicas. Todos os científicos, todas as sociedades médicas científicas rechazan iso. Pero fala vostede do 061. Vou falar eu aquí dun informe do 061 e vou ler textualmente. A mí non me cree. Os técnicos que son todos uns fitipaldis non llos cree. Esperemos que un día ningún de nós teña que necesitar delos porque o fan moi ben. Van a velocidade adecuada, pero moitas veces teñen que ir rápido porque a xente está morrendo aí. A xente está morrendo, eles o que tratan é de chegar ao hospital ben e coas cousas ben feitas. E vou ler o 061. A Fundación Pública de Urxencias Sanitarias Galicia 061 entende que a existencia dos lombos pode resultar prexudicial para o traslado de pacientes nos vehículos a ambulancia, xa que a asistencia dos mesmos pode afectar da seguinte maneira. 1. En certas patoloxías, pacientes politraumatizados, traduzco, accidentes de tráfico, caídas, accidentes laborais, pacientes neurocirúrgicos, traduzco, traumatismos craneales ou de médula, lesionados medulares, pode existir unha desestabilización e incluso agravarse a patoloxía se se ven sometidos no seu traslado a situación de aceleración ou desaceleración constantes, pola influencia de que estes movimentos teñen sobre a tensión arterial, presión intracraneal, ademais de influencia mecánica directa que provocan sobre determinadas tensións. 2. Atrasan a asistencia sanitaria en situación de emerxencia. Desde que alerta a ambulancia ata o momento de asistencia sanitaria, nestas situacións, o tempo de asistencia é un factor fundamental, incluso vital, en determinadas patoloxías. Non o dice Domínguez, o dicen os técnicos, o dicen todas as sociedades científicas, e para iso vostede teria que ler moitísimo máis e non ir a un informe onde se estuda un pequeno resguardo. O din as sociedades científicas, o di o 061, o di SEMES Galicia, SEMES Nacional, que son a Sociedade de Médicos de máis de 8.000 médicos que traballan en España pola seguridade das persoas, din que os lombos nas vías sanitarias non. E vostede fala non sei de que, e inventa non sei quen. Yo le traduzco. Este documento del 061 dice que una persona con daño medular puede quedar parapléjico por culpa de los lombos. Es más, dice en su punto 2 que los lombos en las vías sanitarias pueden provocar un retraso asistencial que puede ser vital, que se puede morir. ¿Entiende usted? Esto es lo que dicen los técnicos de medicina, los técnicos que se dedican a salvar vidas, los técnicos que se dedican a cuidar de todos nosotros, no los técnicos ingenieros que los respeto, que dicen que un poquito más alto, un poquito más bajo. Los médicos, los enfermeros, los técnicos y todas las sociedades científicas que es cuando se reúnen y hablan de estos temas, dicen que los lombos en las vías sanitarias no pueden ser, que provocan problemas a los pacientes y provocan problemas graves. Ya no hablo de los problemas en los conductores que pueden existir, hablo en los pacientes. Señores del BNG, a partir de ahora están solos con estos lombos del entorno del Hospital Montecelo.
solos ustedes. Votar en contra de su retirada puede provocar daños gravísimos a los pacientes que van dentro de las ambulancias. Por lo tanto, cualquier denuncia, cualquier reclamación que venga, el Partido Popular no quiere tener nada partícipe, porque hemos avisado de la situación. Y créanme, llegarán y vamos a tener problemas serios. Y los problemas lo van a tener los pacientes, que son los que van a sufrir su incompetencia. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Puentes, pido a palabra. É que... Así que toca ahora, sí. Señor Puentes, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Vaime permitir o señor Mosquera, en fin, non sei se chamarlle o Trump do Lérez, pero recordoume a súa intervención a eso. Non por nada raro, sino porque sabe que é o rei da posverdade, o señor Trump, e vostede o rei da posverdade na cidade de Pontevedra. Porque dos 15, casi 15 minutos de intervención que fixo, creo que non se axustou á verdade en prácticamente nada do que expuxo. Dinos aquí que nos acordamos agora, no ano 2018, rematando xa deste problema, cando xa no ano 2015 vostede... É que é absolutamente falso. No ano 2015, concretamente, o 17 de agosto de 2015, este grupo político e este concelleiro que lle fala presentaron unha moción neste concello na que, ante un borrador que decía el do concelleiro daquela de mobilidade hoxe ausente porque está escoitando a Feijóo no Parlamento de Galicia, froito cousas que pasan cando un acumula cargos, en vez de estar aquí, cando dixo naquela comisión que se iba a preparar un borrador de proxecto de accesibilidade, de mellora da seguridade peonil en Montecelo, a raíz daquilo, nos presentamos unha moción na que pedíamos que se eliminaran de lombos os accesos a Montecelo, tantos os 12, quero recordar que era o 14, que se pretendían instalar no entorno do hospital como aqueles que daban acceso. E dixemos tamén daquela, con esa moción, falando da Ronda Leste e falando dos accesos que estaba previsto, executándose a día de hoxe, facer coa Deputación Provincial de Acceso a Montecelo, que tamén se estudaran esas alternativas. De feito, unha das vías sanitarias que nós contemplábamos, que era a que vai por Conde de Bugallal, eliminouse e puxose así na moción porque estaba previsto construir a Ronda Leste e este novo acceso a Montecelo e xa falábamos da necesidade de que ese acceso fose libre de lombos. Polo tanto, non nos engañe. Por certo, unha moción firmada o 17 de agosto do ano 2015 que aínda non veu a este pleno 3 anos despois. E non veu a este pleno porque decidiron censurala e decidiron na Xunta de Goberno que esa moción, porque a vostedes non lles daba a gana, non se iba a debatir, non se iba a votar e non se iba a poder tratar neste pleno para que democráticamente decidísemos o que estimásemos oportuno. Polo tanto, non nos diga que nós non nos preocupamos deste asunto. Vostedes impediron que este asunto se debatese no pleno e vostedes impediron que este asunto se tramitase máis aló menos instando a Deputación Provincial xa no ano 2015 para que se adoptaran este tipo de medidas. E logo, claro, nos fala da... Aquí deunos unha clase de física das forzas centrífugas, centrípetas. Eu non sei se ao final a conclusión era que había que poñer lombos nos ascensores, porque resulta que os doentes sufren máis nun ascensor que nunha ambulancia. Quedou un pouco confuso co tema. Pero, desde logo, a marxe da forza centrífuga, centrípeta, que cada corpo sufra nunha situación de curva, é evidente que non é o mesmo ladearse que botar nunha ambulancia. E non é o mesmo que se un ten unha lesión de espalda, unha lesión de xeonllo, unha lesión de cadeira, do que estime conveniente, ou un sanitario ten que coller unha vía ou ten que entubar, non é o mismo ir pegando chimpos dentro da ambulancia que, hombre, a forza que un poda soportar dando unha curva que é bastante máis controlable cunha simple reducción de velocidade para que non se dé tal. Porque se un conductor de ambulancia chega a unha curva que é moi pechada, reduce a velocidade e se dá a curva con relativa tranquilidade. Se un pasa un lombo, como os pasan en primeira ou en segundas ambulancias, o chimpo non lle evita a ninguén, a diferencia que toque coa cabeza no teito ou simplemente pegue un pequeno chimpo, pero o pequeno chimpo é doloroso e é difícil de soportar en determinadas situacións e é, ademais, un risco, como se decía anteriormente, para a saúde das persoas que van dentro da ambulancia. Por lo tanto, fale de forzas centrífugas, centrípetas ou do que queira, pero é evidente que nos ascensores non vai poñer lombos, aínda que o corpo, en fin, vai a máis velocidade ou non, ou tal como dicía vostede. Por lo tanto, non hai que recurrir á física para explicar isto. É unha cuestión moi clariña. Se un vai nunha ambulancia cunha ferida e pega un chimpo, doelle, punto. Non é moito máis complicado que iso.
Ahora, hai unha especie de terquedade en recoñecer que esa instalación de lombos ten algunha excepción. Eu creo que sería intelixente recoñecelo e non pasaría nada. Cando, insisto, hai outros métodos para reducir efectivamente a velocidade aí, non? Pero non o queren facer e lévanos sin querer facer desde o ano 2015, non? Por lo tanto, abran a mente, asuman que existen outras alternativas en determinadas circunstancias e que a vida e a seguridade das persoas, tamén dos doentes que son trasladados en ambulancia, ten que estar por riba de todo o demais. E non se enrolle falándome de carreiras, falándome de autopistas e falándome de excesos de velocidade que evidentemente ninguén quere. Agora, que me diga que as ambulancias teñen que respetar en todo o traxecto os límites de velocidade, bueno, acaba de haber unha modificación legal incluso que agora xa lles permite non respetalos, incluso legalmente, non? Pero se eu poño nunha balanza salvar unha vida dun infartado que chegue a tempo ao hospital ou que a ambulancia vai estrictamente a 30 km por hora durante todo o traxecto pola zona urbana de Pontevedra, eu prefiro que a ambulancia corra. Entre outras cousas, porque leva sinais acústicos e porque é perfectamente detectable que unha ambulancia vai a pasar a unha velocidade determinada que non é un coche nin é calquera outro tipo de vehículo que efectivamente ten que ir escrupulosamente aos 30 km por hora na cidade. Por lo tanto, recapaciten e simplemente nestes casos concretos de salvar vidas e de acceso a hospitais opten por outro tipo de medidas reductoras de velocidade que eu creo que, en fin, yo agradecerán os doentes e vostedes mesmos, se desgraciadamente algún día teñen que recurrir a ser trasladados ao hospital en ambulancia. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Puente. Señor Mosqueira Lorenzo, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Isto, repito, revivece, me parece que estou hai 20 anos aquí nestes debates, cousa que se agradece, cousa que se agradece. Tamén é certo que resultan a veces un pouco longos. Claro, que vamos a facer? Se que non se quere, digamos, entrar en razón. Claro. Non é... Non, arremango, pero vou a ser breve. Estuve pensando en traer... Podo sacalo do móvil ou da tableta, pero casi vou perdonar, non? Porque sei que é un problema de principios, de encirre, polo tanto, o razonamento non lle vai servir para nada. Pero podía traerlle, por exemplo, informes da OCDE, do Departamento de Transporte de Londres, de saúde, vamos, un organismo de saúde infantil, etc., na que todos concluyen contundentemente e con datos que o método máis efectivo de reducir a velocidade son os dispositivos verticais. Todos en fila. Bueno, pero aquí que hai outros. Bueno, sí que hai outros, pero eles xa sabían que hai outros. E estudáronos. E hai uns tochos de estudo así, con todo o que hai demais. Bueno, se o poñemos en cuestión e resulta que agora descubrimos que hai outros, bueno, pois xa está, cada un pode defender o que queira. Me parece que hai excesiva sensibilidade ou me expliquei moi mal. Mire, eu creo que os señores do PP apareceron con o rural existe da man cun señor que se chama Moldes. Sí, claro, pero un señor que se chama Moldes. Ese señor é portavoz na Diputación e, polo tanto, pude dar información de que hai unha normativa aprobada e demais. E pude dar información de que o proxecto saleu a licitación. Por parte deles é unha irresponsabilidade presentalo agora que xa están feitos. É o que quería dicir. Vale? Digo porque igual se entendeu. Mire, eu non sei onde se sacan certos datos, circulan por aí, en Europa estánnos quitando. Bueno, eu non fui a mirar en toda Europa os que facían, pero desde logo todas as referencias que chegan é que están aumentando. En Estados Unidos igual, en Canadá igual. Bueno, pois, evidentemente, sin base, a xente que vai a Francia di que en calquer pobo se topa a tira deles, e non están quitando, están poñendo cada vez máis, etc. Non, digo como argumentacións que se están usando que gustaría meter ese soporte. A min gustame, son científico de formación, polo tanto, gustaría meter os datos en unha opinión que sale sobre unha base que non ten moita máis razón. A min pareceme ben, eu tuve que escoitar que
a Fundación Pública de Urxencia Sanitaria de Galicia non existía. Hai un comentario e despois resulta que alguén a citou e que a guía, o manual do técnico tampouco existía, cando despois o citou. Bueno, mire, a moción di o seguinte: instar a Xunta de Goberno local a que dé as instrucciones oportunas a la Diputación de Pontevedra para proceder a la eliminación de los lombos. Bueno, non son lombos, son pasos. Os lombos son os de tipo UAT. Estes son de tipo seminole ampliado. Vale? Claro, hai que distinguir, porque senón os redondos e os outros chamase igual e non hai que non distinga, verdad? Da rotonda de acceso ao Príncipe Felipe. Ben, traducido, que Príncipe Felipe sigue tendo unha entrada perigosa, que a petición que se fixo tal, que fixo por parte da dirección, que a zona tal como quedou pois está mal, hai que estropeala, que os peóns non teñan a cota, non teñan a súa senda con continuidade de cota, etc. Bueno, se iso non é ir contra o modelo urbano, pois chámelle como queira. Ora, xa sabemos o que vai pasar. Está en obra a ronda, non se chama ronda. Na ronda van os mismos lombos que levaba cando fixo o señor Louzán, que, por certo, sí defendía isto, clarísimamente. Cambiou de idea aí no ano 2004 e sí o defendía, por certo, verdad? Van os mismos lombos que tal. A Xunta pideu que se puxeran. A Xunta, a Axencia de Infraestructuras, pideu que se puxeran no cruce que é de Ponte Caldelas, por onde pasan as ambulancias. Pideu-no. E poñémoslo, evidentemente. O proxecto está pechado e vanse executar. Vanse executar. Vale, porque non é un momento procesal, non o é. E aparte, repito, é unha falta de respeto demais. Mire, afortunadamente, as cousas teñen unha componente de racionalidade, de coñecemento, de ciencia, e non é só levantar máis brazos ou menos. Estímulo moito. Así está organizada a administración e así está. O PSOE está doído porque non há moción. Sabe o que pasou con moción. O poder podía vir e votarse. E podían ganar. E votar os 25, pero a consecuencia práctica non tiña ninguna. Bueno, pois xa está. Bueno, pois é o que sucede. Pasa exactamente o mismo en Madrid. Pasa non sei cantas, aprobaron e colle e di, non, ten unhas consecuencias que non se poden aplicar. Bueno, pois xa está. O sea que é un marco de xogo. É un marco de xogo. Aseguro eu que a nós en outras institucións, a min, por exemplo, na Diputación, cando estaba na oposición, ou en Santiago, no Parlamento de Base, a cantidad de cousas que teñen aprobado que despois non se pode aplicar. Bueno, é un marco de xogo que vamos a facer. Que llevamos a facer e demais. Repito, temos un personal técnico que é do máis cualificado do mundo. Eu sei que se colocaron reductores e máis PPS cunhas pendentes absolutamente brutais en estudar o sitio e demais. Porque, por exemplo, a normativa de fomento é ríxida. O 10%, non hai discusión onde este. Vale, aquí non. Hai moito máis matizado. Invito que lean a guía da Diputación, moito máis matizado, estudan o entorno, se é necesario, se non é, se hai que enlazar, que pendientes, axústase, aí, por exemplo, teóricamente, tiñan que ir, a xenérica sería un 8%, que a norma de Diputación está ao 6, escaso, precisamente por ser o sitio que é, etc. E, bueno, entonces, ante isto, unhas cousas así moi simples, que non sei que, pois non van a cambiar. A mí se me pareceran con algo máis ou menos serio se podía estudar, porque sempre estamos para aprender. Sempre estamos para aprender, faltaría máis. Moitas grazas, señor Mosquera. Señor Domínguez, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Muy brevemente, hablamos de 4 lombos en un entorno sanitario, no de Ponte Caldelas, no de no sé qué, no sé cuánto. 4 lombos, y esta moción es por 4 lombos en un entorno sanitario. No hablamos, como usted dice, intenta tergiversar todo, modelo de ciudad, de no sé qué. No, 4 lombos para defender a los que más lo necesitan, que son los enfermos. Son los que más
indefensos están en la sociedad. Por lo tanto, intentemos defenderlos entre todos. Y por último, si usted tiene afán científico, le invito nuevamente a venir hoy a las 8 porque el debate va a ser sobre eso y será perfectamente bienvenido y le agradeceremos su asistencia. Muchas gracias. Moitas grazas. Sometemos o asunto a votación. Perdón. Hai unha emenda. A ver, señor Domínguez. Acepta esa emenda, disculpe, sí. Por lo tanto, votase a moción coa emenda aceitada polos propoñentes. Votos en contra da proposta do Partido Popular. 10, non? Abstencións. 2. Votos a favor. 11. Apróbase por maioría. Pasamos ao punto seguinte, punto número 8. Proposición do Grupo Municipal Marea Pontevedra para apoiar a posta en marcha dun comedor escolar no IES Sánchez Cantón e a realización dunha consulta ás familias dos centros de secundaria sobre a posible implantación deste servicio no vindeiro curso. Señor secretario, leo o ditamen da comisión. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Iniciación Sociocultural en sesión do 3 de outubro de 2018 acordou determinar favorablemente a proposición do Grupo Municipal Marea Pontevedra para apoiar a posta en marcha dun comedor escolar no IES Sánchez Cantón e a realización dunha consulta ás familias dos centros secundarios sobre a posible implantación dese servicio no vindeiro curso, cos votos a favor do Grupo Municipal de Marea Pontevedra e a abstención do resto dos membros da Comisión. Gracias. Grazas, señor secretario. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. A ONU, na Convención dos Dereitos do Neno, establece nos 18 anos o punto de paso de idade adulta. E as leis educativas vixentes marcan o remate da escolarización obrigatoria nos 16 anos. As nenas e nenos que cursan a educación secundaria obrigatoria nos centros de ensino público en Pontevedra, como nenos e nenas que son, deben ter os mesmos dereitos que os que están escolarizados nos centros privados. Correspóndenos ás institucións velar por eses dereitos, incluído o da conciliación da vida familiar, da vida laboral, pero tamén a persoal, que se estendan a todas as familias. E debemos apoiar todas as iniciativas que se leven a cabo nesta liña. Entre estes dereitos, o servicio de comedor escolar, recollido no Decreto 1 de agosto de 2013 da Consellería de Educación, é esencial para garantir unha alimentación saudable das nenas e nenos que utilicen este servizo, atendidos por monitores responsables destes menores. Un aspecto importante da existencia dos comedores escolares son as axudas que reciben nenos e nenas das familias máis desfavorecidas, aos que lles garanten, polo menos, unha comida diaria en condicións aceitadas. A FAMPA de Pontevedra solicitou, por medio desta moción, do apoio nun comedor escolar no IES Sánchez Cantón, o que permitiría sentar o embrión dos principios de igualdade entre as nenas e nenos da escola pública e os da privada. Simplemente trasladamos esta solicitude por medio desta moción de apoio aos trámites que a FAMPA está realizando diante dos órganos de goberno do centro e da Consellería de Educación. E incorporamos como segundo punto desta moción a necesidade de que o Consello Escolar Municipal formule unha consulta coas familias do alumnado dos institutos da cidade sobre as necesidades do servicio de comedor no vindeiro curso. Moitas grazas. Grazas, señora Moreira. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias. A mí lo que me queda claro es que el tema de la conciliación cada vez nos cuesta y nos cuesta más. La realidad ha cambiado y las mujeres, o la gran mayoría de las mujeres, ya no ejercemos como antiguamente de amas de casa a la vieja usanza, y esa es la realidad. El modelo de sociedad es diferente y las necesidades son diferentes. Hoy en día hay distintos tipos de familias, distintos tipos de situaciones, muchas veces con un único factor común, que es la necesidad de conciliar. Y esa necesidad no desaparece cuando un niño o una niña cumplen 11 o 12 años. La realidad es que hay muchas mujeres y hombres que trabajamos o que venimos a los plenos y salimos tarde y no somos Superwoman ni Superman.
y podría ayudarnos que efectivamente hubiese comedores escolares en los IES. Totalmente de acuerdo con la moción. Moitas grazas, señora Rey. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Antes de entrar na moción, 30 segundos de inciso. Eu recordo que nunha xunta de portavoces tomouse unha decisión contra a vontade incluso do Partido Socialista, que decidiu aceptar a decisión, porque era unha decisión de todos os demais grupos, de que se ia limitar o tempo das intervencións. Se establecía un tempo de 7 minutos para o defensor de intervención e 5 minutos para o resto dos intervinientes. Entón, me parece unha falta de respeto absoluta que sistemáticamente portavoces do BNG estén incumplindo eso. Entón, creo que vostede, que é o que ten que moderar, ten que entender que se hai un acordo para cumplirse, porque senón eu non vou a sentir vinculado por ese acordo. E creo que non é bo tomar acordos na xunta de portavoces que algúns aceptamos para non romper a unanimidade e agora chegar aquí e estar aguantando 14 minutos, 19 segundos, cando tiña 5 minutos para intervenir. Home, e un pode pasarse 6 minutos, 7 minutos, 8 minutos, pero 14 minutos, 19 segundos, parece un exceso e vostede como moderador, ten que tomar nota de eso, porque senón os consensos non valen para nada. E agora entrando no tema xa, direi que a apertura de comedores nos colexios públicos foi unha loita liderada polos socialistas, especialmente por un exconcelleiro, García Lores, máis coñecido como Cáceres, que se empeñou en poñelos en marcha xa van alá casi 10 anos. Un esforzo político e personal increíble que permitiu dotar a Pontevedra dunha rede de comedores escolares que a día de hoxe son un exemplo de funcionamento e que foron crecendo co tempo. E un exemplo dese traballo que se fixo dentro do Grupo Socialista, a veces dentro da propia incomprensión de outros grupos políticos. Por lo tanto, está claro que os socialistas apoiamos e apostamos polos comedores escolares, polo seu fortalecemento, polo seu crecemento, porque nos parece un elemento fundamental do que xa non se pode prescindir. E parecenos tamén que estas cousas sí que definen un modelo de cidade que é o modelo de cidade que pretendemos os socialistas, un modelo onde as persoas teñen máis importancia que as beirarrúas e as accións dirixidas a facilitar a vida das persoas son moito máis importantes que calquera outra cousa. O funcionamento dun comedor escolar necesita consensos. Non basta só coa vontade política para poñelos en marcha, senón que hai que ter unha rede de acordos, chamémoslle así, que permitan que as cousas vayan saindo adiante. Se necesita, evidentemente, o acordo da dirección do centro e tamén un acordo coa AMPA. Son elementos fundamentais en que, se non contas con eles, non é doado poñer a funcionar un comedor, por non decir que é imposible. Por lo tanto, estender a rede de comedores aos institutos non parece mala idea sempre que se den estas premisas, colaboración e consenso. En ese aspecto, a moción non acaba de concretar se esta colaboración e este consenso existen, porque en canto ao seu primeiro punto non temos un inconveniente en dar apoio á FAMPA, pero insistimos, sen consenso coa dirección do centro e a AMPA do centro, a idea ten escasas posibilidades de prosperar. E en canto a facer unha consulta dende o Consello Escolar Municipal, a verdade é que tampouco parece unha idea excesivamente acertada. Estáse falando de facer unha consulta entre pais e nais de diferentes centros para que decidan ou opinen sobre a organización dun centro diferente àquel no que estudian os seus fillos e fillas. Non parece moi operativo. Como tampouco parece moi operativo facela dende o Consello Escolar Municipal, que non creo que estea para eso. O interlocutor directo coas AMPAs é a FAMPA e, por tanto, ela deberá ser a que fixera esa consulta que logo sí que podería ser debatida no Consello Escolar, pero por cuestións operativas parece que non é o procedente. Remato. A pesares de todas estas diferencias co fondo do asunto ou coa forma do asunto tal como plantexa a Marea. Nós imos a apoiar esta moción cun voto moi crítico, única e exclusivamente porque compartimos a idea de que se debe seguir profundando na implementación de comedores escolares. Pero insistimos en que eso non se pode facer se non hai consenso, porque eso sería tanto como perder o tempo. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Tomo nota do seu rogo a respeito dos tempos das intervencións e ten a palabra a señora Cañizares. Hola, bo día a todos. Estimados señores de Marea de Podemos, estimada señora Moreira,
Para montar un comedor ou solicitar un de nova creación nun centro, o primeiro que ten que haber unha demanda importante dese servizo é unha solicitude da AMPA a ese centro. Segundo, esa solicitude ten que ser aprobada polo Consello Escolar, que é o órgano colexiado do centro que toma as decisións dese tipo. Se o Consello Escolar dice non, é non. E ninguén pode dicir o contrario, se se está respectando a lei, como así ten que suceder. Parece mentira que tendo como vostedes teñen entre as súas filas uns cantos mestres e directores de centros escolares, non se teñan informado de quen decide o uso das instalacións do centro escolar. Non é a FAMPA, nin a AMPA. A veces é simplemente o director ou a directora, e outras veces depende do tema a tratar, como pode ser este, e o Consello Escolar. Órgano colexiado do centro xunto co claustro que é soberano para ditas decisións. Os centros escolares prestan as súas instalacións ás AMPAs para que teñan comedores, se o Consello Escolar así o aproba. E entón, estes comedores pasan a estar xestionados pola FAMPA ás veces. Normalmente, aquí, en Pontevedra, están todos xestionados pola FAMPA. Pero son as AMPAs e os alumnos do propio centro os que ali comen. Non vai ninguén de ningún outro centro a comer. Agora encontrámonos con que se quere facer un comedor de zona para os alumnos de 3 ou 4 institutos, o Valle Inclán, o Sánchez Cantón, o Quinto. Escoiten vostedes. Os alumnos destes institutos soen ser do radio de influencia dos mesmos, é dicir, os alumnos que van ao Valle Inclán son os alumnos do Colexio Barcelos, Álvarez Limeses, San Xosé, Doroteas, non teñen transporte escolar. Ao Sánchez Cantón, Campolongo e Frobel tampouco ten transporte escolar. E se algún alumnado non é da zona de influencia é porque os pais e as prazas disponibles nese momento no instituto así decidise, así foi, pero non por iso ten que ter o servicio. Nalgúns institutos hai cafetería cando as normas do centro e funcionamento de organización non deixan de sair os alumnos do mesmo. Por exemplo, non hai cafetería no Valle Inclán. Houbo fai moitos anos, morreu o bar, ninguén dixo nada, mas non parece que teña importancia, pois os alumnos contan con permiso de saída para visitar canta tenda de chuches, bocatas, pizzas hai ao rededor na hora do recreo, firmada autorización previa polos seus pais nais, claro está. Isto sabémolo porque moitos de nós pertenecemos a consellos escolares. En canto aos comedores escolares no rural, que antes comparaban, hai moitos, os que están, a maioría deles, casi todos xestionados pola Xunta, pero en institutos, por exemplo, non existen. Solamente existen en 2, e para ser exactos, existen en 65 CPIs, que son un caso extremo de convivencia entre infantil, primaria e secundaria, e todos estes teñen un comedor que está xestionado pola Xunta, pero é que a maioría deses rapaces e rapazas dependen do transporte escolar. Sabemos de outro instituto que se ofrece a telo. Pero é que ese instituto está colocado ao outro lado da ría, e hai que camiñar, vaya, pero se en Pontevedra todo está cerca, metro minuto. Habría que dicir que en que move as pernas move o corazón, pois a movelas. Pero seguindo coa exposición, e tamén para vostedes, señor Tino, é certo que os socialistas apostaron, pero non tería sido unha realidade se os pais e nais que levan a FAMPA non tiveran asumido a xestión deses comedores, porque a Xunta do Bipartito non quiso asumilos e pasoulle a bola aos pais e a nais. E as nais. E seguindo despois coa exposición, tendo en conta que como concelleiros moitos de nós estamos en consellos escolares, quen somos nós como partidos políticos deste concello para meternos coas decisións soberanas dos consellos escolares? E que ninguén lles explicou o funcionamento? E que a lei que regula o funcionamento dos centros educativos non ten validez para vostedes? Parece que non. Agora van vostedes e a saltan por riba. E quen é a FAMPA para decidir que nese instituto, o Sánchez Cantón de Pontevedra, ten que haber un comedor para todo o alumnado do outro instituto, coa responsabilidade que conleva para a dirección dese centro? Porque sí, terá que haber un seguro de realización de actividade, pero se pasa algo, as direccións do centro son as que se comen todo. Tampouco sabían, e en canto instaron o Consello Escolar Municipal a realizar unha consulta coas familias, volvo a repetir que son as propias AMPAs as que teñen que solicitar nos seus centros a implantación. Polo tanto, o no sentido de voto será a abstención, pois non somos nós, como a Concello, quen se ten que presentar ante os consellos escolares como a representantes da FAMPA. E si somos quen de respectar a lei que regula o funcionamento dos centros educativos que indica a independencia dos mesmos a aprobar ou non certas actividades no seo dos consellos escolares. Moitas grazas.
Moitas grazas, señora Cañizares. Señora Fouces, ten a palabra. Bo día, moitas grazas. Voulle dar a razón ao meu compañeiro, o señor Fernández, no que respecta a posta en marcha dos comedores. Este ano, por fin, rematamos todos os centros de primaria da cidade teñen comedor escolar, efectivamente arrancouse no seu tempo, foise pouco a pouco implementando e o convenio entre o Concello e a FAMPA favorece que iso sexa así, polo tanto é algo do que nos podemos ir alegrando. Pero quero decirlle que na propia, vostede decía que na moción non se vía con claridade se había consenso ou non, sí que o pon que ata o momento esta solicitude atopou respostas negativas dos órganos de goberno do propio centro e da Consellería de Educación. Efectivamente, o Consello Escolar manifestouse en contra. Eu creo, como xa se comentou aquí, que non deberíamos o Pleno, non debería emendar a plana o Consello Escolar, non deberíamos ir en contra dun órgano soberano onde está representados os pais, as nais, o alumnado, o profesorado, o personal non docente e o Concello. É dicir, creo que o órgano realmente onde se teñen que dar estes debates e se isto en algún momento chega a bo porto e aparece ese encontro, ese punto de encontro e ese consenso, ao mellor non fai falta ningunha moción. O mellor a propia Consellería se pon a traballar con apoio sin el do Concello, pois eso será cuestións que se verán e non sería necesario interpelalo dende aquí. Por lo tanto, nós sí que por responsabilidade imos votar en contra porque non nos parece ben meternos máis nesa fenda que en este momento estarán intentando chegar a acordos e manifestarnos dunha forma contundentemente a favor dunha parte, sabendo que desde o Consello Escolar hai unha proposta absolutamente clara, non nos parece responsable. Por lo tanto, nós non imos apoiar a moción. Moitas grazas, señora Fouces. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas gracias. Nós o que pretendemos é que o Pleno vele tamén polo alumnado da cidade de Pontevedra escolarizado nos institutos daqui, para que teña acceso a estes centros, estes servicios, igual que os centros privados, porque moitas veces se levan a centros privados porque nos públicos non temos comedor, en moitos casos. A moción pretende con respecto aos órganos de dirección do centro en cuestión que reconsidera a súa postura. É unha petición da FAMPA, como lle dixemos no primeiro momento. O Consello Escolar tomou un acordo negativo sobre a implantación deste comedor escolar nese centro, pero todos os acordos son revisables. O apoio de todos os grupos con representación neste Concello seguro que é un elemento novo a ter en conta nun órgano do goberno como o Consello Escolar. En relación, falábamos neste momento que estes nenos teñen que ter unha guardia, unha custodia, unha alimentación equilibrada. Por outra banda, temos un Consello Escolar Municipal que é un órgano consultivo. Que mellor emprego das súas competencias para facer participar a comunidade educativa do estudo das necesidades en algo tan importante como é a conciliación familiar, persoal e laboral? Aquí, a representante do PP está mesturando centros dos que non se fala para nada na moción. E, por outra banda, di quen é a FAMPA? Non sei, para min ata agora eran os representantes dos pais e nais de Pontevedra, destes alumnos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Se non hai máis intervención, sometes o asunto a votación. Votos en contra da proposta. 10 abstencións, 7 votos a favor, 6 rexeitase por maioría. Pasamos ao punto seguinte, que é o punto número 8, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación, no seu caso, da proposición do Grupo Municipal de Mixto Ciudadano relativa á creación dunha campaña de concienciación sobre o respecto e cuidado do mobiliario urbano. Sometemos a consideración da Corporación a urxencia, que se dá por aprobada, e ten a palabra, hai un ditamen, señor secretario.
Vale, moitas gracias, señor presidente. A Comisión do Pleno de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servicios, en sesión que tuvo lugar en data 5 de outubro de 2018, acordou dictaminar favorablemente a proposición do Grupo Municipal Mixto Cidadán relativa á creación dunha campaña de concienciación sobre o respecto ao cuidado do mobiliario urbano, cos votos en contra dos 4 concelleiros do Bloque Nacionalista Galego, a favor dos concelleiros de Cidadáns e María Pontevedra e 3 abstencións dos concelleiros do PSDG, PSOE e Partido Popular. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rei Martínez. Grazas. Aínda que é certo que en Pontevedra non existe un alto número de actos vandálicos, sí que podemos dicir que en algún momento producíronse incidencias como a queima de contenedores de residuos urbanos, desfeitas en papeleiras, parques infantís, zonas asardinadas, etc. etc. Dende Cidadáns consideramos que o desenvolvemento de determinadas campañas de concienciación e sensibilización por parte deste Concello destinadas á conservación e mantenemento dos bens municipais suporían unha maior protección dos espazos públicos. E, por suposto, non é unha idea que inventemos nós, é unha idea que fomos vendo noutros concellos que xa levaron a cabo este tipo de campañas de sensibilización, de etiquetando aqueles bens do mobiliario urbano para que a cidadanía sexa consciente do seu custo. Nós queríamos dar un paso máis e engadir o coste do arranxo. Este tipo de campañas, efectivamente, tiveron como consecuencia a reducción do vandalismo naqueles concellos onde nós estivemos a mirar como facían. Por iso, nosa proposta de acordo di que o Concello de Pontevedra poña en marcha campañas de concienciación e sensibilización cidadá nas que se poña de manifesto os custos que leva o vandalismo no mobiliario urbano, que leve a cabo etiquetase co precio do custo do arranxo daqueles bens que foron obxecto de vandalismo e difundir a través da páxina web do Concello o custo do arranxo ou reposición dos diferentes elementos de mobiliario urbano. Grazas, señora Rei. Algúnha intervención? Señor Martín González, ten a palabra. Gracias, alcalde. Hola a todos. Echamos en falta en la moción, o son datos que no facilita el gobierno local, en cuanto a las cifras que ocasionan los actos vandálicos en Pontevedra. Si bien es cierto que se reconoce por parte de la proponente que en Pontevedra no acusa unas cifras elevadas de vandalismo, sí que hubiese sido un poco más clarificante de cara a la moción. También es cierto que es una iniciativa que se ha tomado o ya tiene experiencia desde hace algunos años en algunas localidades y municipios. Y a modo de ejemplo, los daré yo, pues Santa Cruz de Bezama en Cantabria, Patana en Valencia, los actos vandálicos suponen 70.000 euros al concello. En Miajadas, Cáceres, suponen 80.000 euros. En Plasencia, también en Cáceres, 120.000. Y grandes ciudades pues como Palma de Mallorca o incluso la que bandera esta iniciativa, que es Pamplona, en el año 2008, pues había unos gastos por actos vandálicos de 1,5 millones de euros. Desconocemos esas cifras aquí en Pontevedra, nos gustaría saberlas por parte del gobierno local y es una moción que efectivamente tiene un carácter de concienciación sobre la ciudadanía y todo lo que sea aportar educación y conciencia a las personas y evitar gastos a todos nos parece una idea positiva y que merece nuestro apoyo. Y así lo manifestamos desde el Partido Popular. Muchísimas gracias. Muchas gracias, señor Martín. Señora Ubiña Piai, ten a palabra. Boa tarde xa de novo a todas e a todas. Dende o grupo do BNG imos votar en contra desta proposición porque a verdade é que non a consideramos unha proposición seria, non consideramos ademais que esta etiquetaxe de bancos con custes de amaños de reformas vai a xerar un ambiente moito máis positivo e moito menos vandálico porque que dende logo o vandalismo na cidade de Pontevedra non existe, temos unha cidadanía moi ben educada, non se sorprenda tanto, moi agradable e que ademais coa que pode convivir sen ningún tipo de problema. Isto cheirame máis a un intento de afear estas noticias que saían últimamente de Pontevedra pois a mellor cidade para vivir ou demais, como a de The Guardian que saiu aí ben pouco. Por iso, vamos a votar en contra porque ademais é que non nos parece
de recibo. E a instalación de etiquetas, o único que serviría, non para concienciar, senón remataría emporcando a cidade e enchendo os bancos de elementos que non teñen que estar nos bancos. Os bancos son para sentar, non para ter etiquetas, nin para ter ningún tipo de cousas. Nada máis. Grazas. Gracias, señora Ubiña. Señora Rey, ten a palabra. Gracias, señora Ubiña. Yo le puedo asegurar que una etiqueta no va a impedir que usted se siente en un banco. No sé de qué tamaño se imaginó las etiquetas, pero es cuestión de imaginación. Decir que el vandalismo no existe en Pontevedra es no pasearse por la ciudad. Tiene pintadas en casi todas las calles diferentes, incluso negocios particulares que se llenan de pintadas habitualmente, con lo cual no vamos a decir que el vandalismo no existe. Y yo no sé si usted quiere decir que el resto de las corporaciones municipales y otros ayuntamientos hacen las cosas sin pensar o tampoco le merecen respeto. A mí me lo merecen y todo. Y cuando las cosas funcionan, aunque se hagan en otros ayuntamientos y sea a nivel nacional, no hay que desprestigiarlos. E insisto, es cuestión de imaginación. Las etiquetas en los bancos pueden ser pequeñitas y permitirles sentarse. Grazas, señora Rey. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta. 10 abstencións, ningunha. Votos a favor, 13. Apróbase por maioría. Pasamos ao punto seguinte, punto número 9, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre conmemoración do cuarto centenario da circunnavegación da Tierra del Fuego. Señor secretario, ten a palabra. A Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural en sesión do 3 de outubro de 2018 acordou determinar favorablemente a proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre conmemoración do cuarto centenario de circunnavegación da Tierra del Fuego con 8 votos a favor e a única abstención da Conselleira do Grupo Municipal de Marea Pontevedra. Moitas grazas, señor secretario. Señor Abal González, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día ou boa tarde a todas e a todos. Ben, esta é unha moción que o que queira saber máis pode en internet, de libros, enterarse ben da importancia desta efeméride. O cuarto centenario, sí, non entendo. Temos unha oportunidade temos unha oportunidade de vindeiro ano de pôr en valor toda esa parte da historia de Pontevedra relacionado coa mar, como di en palabras de Carlos Ballo, director do Museo Pontevedra, é o que por dous elementos esenciais. Un, a Pontus Vetera, que é onde surge o asentamento da cidade, e outra, a relación de Pontevedra co mar, que é o que produce que, entre outras cosas, Pontevedra fose a primeira cidade de Galicia no século XV e no século XIV. Ben, entonces, esta moción é moi aberta, deixa o Concello, porque a nosa vontade é que se organicen unha serie de actividades ou xornadas de divulgación en positivo. Esperamos contar co vosso apoio. Esta moción conta co apoio da Diputación, conta co apoio do Museo, conta co apoio do Gremio de Mareantes, conta co apoio de historiadores e investigadores. Creo que conta co apoio tamén do Grupo Socialista, non sei, que están aí, pero bueno, non pasa nada. Espero que conte co apoio de todo o grupo, que se faga algo que de verdade poña en coñecemento esta efeméride. Sigue xerando, como digo na moción, publicacións por todo o mundo. Os irmáns García de Nodal, Gonzalo e Bartolomé son de obligada, son os dous únicos pontevedreses nados nesta cidade que son de obligada lectura noutro país, en concreto en Chile e en Argentina. Entón, bueno, creo que é bo que estemos todos de acordo nisto e que se faga algo bonito, algo interesante e que sirva para tamén estas cousas sirven para poñer a Pontevedra no mapa. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Val. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Nos queremos expresar o noso reparo e mesmo sorpresa con que en 2018 se sigan a utilizar expresións como descubrimento ou bautizo. As terras estaban descubertas desde miles de anos antes. En elas vivían os seus povos orixinarios, que de seguro xa lle puseran nome a cada recodo dun dos espazos xeográficos onde vivían ou viaxaban.
falemos con maior criterio de encontro entre culturas que as descoñecían entre sí mesmas. En clave de respeto cultural, agardamos que os eventos que nun futuro se podan organizar por parte do noso Concello na honra e lembranza dos irmáns Nodal corrixan linguaxes e teorías propias da historiografía franquista e se lle dé voz á verdadeira historia dos povos orixinarios de América, sen desmerecer, claro é, a singular aportación á navegación oceánica dos irmáns García Nodal. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Moreira. Señora Fouces, ten a palabra. Sí. Bueno, bo día. Nos vamos votar a favor, como non, por esta moción. Non levamos xa un ano traballando, como ben sabe vostede, que está atento a todas estas cuestións. No Colexio de Ponte Sampaio, o profesor Sergio Meis, a cabeza do alumnado de quinto e sexto de primaria, estivo durante todo o curso pasado traballando, investigando no museo e facendo todo un traballo de ciencia, científico e de historiografía moi importante e que foi ademais exposto na Feira de Ponte en Ciencia, foi presentado nos medios de comunicación, foi presentado ao alcalde, polo tanto que, xa levamos un tempiño traballando alrededor diso. E, ademais, vamos a facer unha publicación, vamos a levar aos colexios con todo este traballo que levan facendo e, por suposto, non nos imos quedar aí. Contaremos con moitas máis actividades ao redor deste cuarto centenario que é o século XVII dos irmáns García Nodal. Nos sumamos tamén a matización dos compañeiros da Marea no que respecta a utilizar esa palabra de descubrimento, pero non estamos de acordo con encontro de culturas. Nos lle chamamos máis ben colonización ou invasión, máis que encontro de culturas. Pero, en principio sí que nos parece que xa estamos en tempo e creo que sí que hai datos máis que suficientes para non chamarlle a isto descubrimento de nada. Somos ambiciosos e, ademais, non vamos exclusivamente a centrarnos nos irmáns García Nodal, que, por suposto, como digo, terán o seu recoñecemento por todo alto, sino que tamén estamos traballando en todo o patrimonio, nos 1000 anos de Cerponzóns, nos 850 anos do Foro de Pontevedra, e tamén traballando para pouquiño, para dentro dun ano ou dous, os 425 anos da travesía máis longa que fixo unha pontevedresa no Pacífico, que é a almirante Isabel Barreto, que ademais non é de obrigado a lectura en ningún sitio, quizás porque o mellor é unha muller. Entón, vamos a intentar tamén poñela en valor e sacar adiante. Por lo tanto, apoiamos a moción e seguiremos traballando para que todas as persoas que fixeron teñen algo que aportar na historia desta cidade, pois esas recoñecidas por todas e por todos. Moitas grazas. Señor Abal, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Estou de acordo co que di a señora Fouces sobre Isabel Barreto. Se investiga, descubriría a interesante relación que hai entre os irmáns Nodales, Sarmiento, e logo salta a Isabel Barreto. É moi apasionante, a verdade. Non deixo de estar abraiado co que acabo de escoitar aquí hoxe no pleno, co tema do descubrimento. Agora parece ser que un paso austral onde ainda hoxe conseguir navegar sen que por ese paso, porque refirmo ao descubrimento do paso do Cabo de Ons, que durante moitos anos barcos afundironse ali, que se isto o descubrimento, estamos caendo nos cesos, isto é linguaxe, escoitei, franquista, linguaxe, esta palabra, insisto, utiliza o profesor que Fouces diso, utilizan os historiadores, utilizan os investigadores. Aquí en Galicia, aquí en España, nós tamén fomos un encontro de culturas cos romanos, podemos falar dos fenicios, podemos falar de historia así. Isto non ten moito recorrido, penso eu. Eu, dende logo, non penso cambiar unha coma da palabra que utilicei. Lamento que afeen desta maneira unha moción que quere honrar a memoria de todos esos navegantes pontevedreses que surcaron os mares, que fixeron descubrimentos para a Europa, para a nosa nación, para o conhecimento, para a cultura europea,
e, dende logo, en total desacordo, sinceramente. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Abal. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta ningún, abstencións ninguna, votos a favor. Perdón. Abstencións 2, votos a favor 21, pode ser. Apróbase por maioría da corporación. Ben, rematado este punto, acabáronse as proposicións, mocións urxentes, non hai mocións urxentes, e hai o punto número 10, interpelación do Grupo Municipal do PSDG-PSOE ao alcalde de Pontevedra sobre a súa actitude e disponibilidade a convocar a participar como representante máximo da Administración Municipal nunha mesa de diálogo para estudar as posibilidades de traslado de ENCE. O señor Fernández González. Gracias, señor alcalde. Bueno, hai cuestións e oportunidades que non se poden deixar pasar. No ano 2016, o goberno do Partido Popular condenounos a 60 anos máis de ENCE na nosa ría. Agora, cun goberno socialista en Madrid, xurde unha oportunidade como nunca se tivera atado agora, como é a de falar en serio da mellor das opcións, que é o traslado da actividade de ENCE, da empresa, fora da nosa ría. Non estamos a plantexar unha quimeira, nin a unha ocurrencia, nin a falar de fume, como algúns deixaron caer cando se sentiron descolocados. Estamos a falar dunha posibilidade real e seria de abrir un proceso de negociación que pode frutificar ou non, pero que un alcalde non pode nin debe deixar pasar. O 14 de setembro, en Madrid, falando con responsables de alto nivel da presidencia do goberno, se nos trasladou a disponibilidade da Administración do Estado para sentarse a estudiar as posibilidades dun traslado. Iso foi o que xa comunicamos no seu momento á cidadanía, unha posibilidade que vostede, señor alcalde, ten que pilotar. De xeito xa debería ter feito algún movimento, desgraciadamente quedouse quieto. Hoxe estamos en condicións de poñer sobre a mesa non só palabras, senón documentos que recollen esa vontade de negociar. Vostede xa o ten hoxe sobre a súa mesa. Un documento que ven de Presidencia de Goberno, de Departamento de Asuntos Económicos, firmado polo seu director xeral, que di textualmente: confirmo la disposición favorable del Gobierno de España a participar en una mesa de diálogo junto a otras administraciones y colectivos interesados para estudiar el posible traslado de ENCE fuera de la ría de Pontevedra, atendiendo a las necesidades sociales y medioambientales y el mantenimiento de los puestos de trabajo de la planta. Isto firma o director xeral do Departamento de Asuntos Económicos de Presidencia do Goberno. Por lo tanto, agora toca a vostede, como alcalde de todos os veciños e veciñas de Pontevedra, mover ficha, levantar o teléfono, falar e convocar. E sabe que nese percorrido vai a contar con nós dentro da máxima lealtade. Nós estamos para axudarlle, señor alcalde. Por tanto, tamén que os seus cálculos electorais ou as súas estrategias de formación política non ceguen esta porta que se abre, que primen os intereses de todos os cidadáns de Pontevedra, porque todos, incluídos os que apoian a presencia de ENCE, todos estarían encantados de que se fose de aí para outro emprazamento. Eu non quero parecer un pouco pedante, pero creo que probablemente esta é a misión máis importante que ten vostede nos 19 anos que leva de mandato. Porque isto tamén é construir un modelo de cidade, señor alcalde. Sacar, ou intentar, polo menos, falar de sacar a ENCE da ría é realmente falar dun modelo de cidade. E, por tanto, necesitamos que estea vostede á altura das circunstancias, que exerza de alcalde con altura de miras, que agote as posibilidades, que é unha tarefa titánica, que é difícil. Iso xa o sabemos, por non dicir que é moi difícil, non? Pero que hai que intentalo, esa é a súa obriga. Por iso, hoxe, o interpelamos sobre a súa actitude e a súa disponibilidade para implicarse de xeito activo na convocatoria dunha mesa de diálogo para estudar o posible traslado de ENCE fora da nosa ría, tal como desexamos todos, e tal como confirma o Goberno de España a través da comunicación que xa obra no rexistro do Concello de Pontevedra. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Fernández González. Sorpréndeme vostede bastante. Querido amigo Tino, compañeiro de corporación e tamén de goberno durante
algúns anos. Non? Bueno, eu nestes 19 anos estou máis que afeito a que cando un portavoz dunha forza política da oposición, neste caso, ten un problema ou comete un grave erro, sei ben o que estou dicindo, intente salir do atolladeiro no que se meteu co recurso de interpelar ao alcalde de Pontevedra. As anteriores interpelacións, tú sabes, tuvestes ocasión de comprobar que foron un grave erro por parte do interpelante, fose o señor Telmo Martín ou o señor Jacobo Moreira, e foi unha labor relativamente fácil para a alcaldía desenmascarar erros palmarios sin que necesitase demasiados recursos. Non? Pretender que os erros propios yo resolvamos os demais, señor Fernández, é como mercar todas as boletas para que ocurra aquelo de ir a por lá e salir trasquilao. E a vostede, que creo que o coñezo bastante, pódese achacar ser demasiado vehemente, incluso, permita que yo diga cariñosamente, testarudo, non? Pero sei que ten a sabedoría política suficiente como para non cometer un erro tan grave como esta interpelación. Pero cometea. Porque esta é a segunda vez que o Partido Socialista propón unha mesa de diálogo ou concertación sobre o futuro de Ence. A segunda vez. A primeira vez foi no ano 2004 e propuxo a nin máis nin menos que o polo daquela candidato e despois presidente da Xunta, don Emilio Pérez Touriño, nunhas condicións moito máis favorables que as actuais. E a pesar de que se anunciou que na composición daquela hipotética mesa de concertación tería presencia o Concello de Pontevedra, este alcalde non foi nunca convocado, polo que non podo saber se existeu tal mesa ou quedou nun mero anuncio. O que sí sei é que, tal como sospeitábamos, o señor Pérez Touriño non moveu un dedo para derogar a declaración de supramunicipalidade de Ence e que tamén, ademais deso, de non mover un dedo para derogar a supramunicipalidade de Ence, concedeulle a autorización ambiental a Ence e a Elnosa en contra dos informes deste Concello, dos técnicos deste Concello. E que o Goberno Central prorrogou a vida de Elnosa, que xa iba a marcharse no ano 2005, creo eu, que me dixeron en Madrid unha vez, prorrogou a vida de Elnosa sen obligarlle a cambiar nin siquiera de tecnoloxía e suprimir a utilización do mercurio. Para entendernos, a experiencia enséñanos que cando o PSOE fala de mesa de concertación ou diálogo é para tapar unha situación contradictoria ao máximo. Bueno, como algúns candidatos do PSOE teñense vido arriba nalgún mítin anunciando o que a xente quere escoitar de que vai sacar Ence da ría. Cando esas promesas chocan coa cruda realidade de que os gobernos do PSOE deciden despois, ademais o contrario do prometido, ou sexa, deciden consolidar Ence, nese momento, cando saltan á vista as fragantes contradicións do PSOE, sáenos o PSOE local, por peteneras, propoñendo unha mesa de diálogo, concertación ou invento similar neste caso. Pasou con Pérez Touriño no 2005 e volta a repetirse con Pedro Sánchez. Na súa visita a Pontevedra, na campaña electoral das xerais de xuño de 2016, campaña electoral de xuño 2016, anunciou o señor Pedro Sánchez que se chegaba presidente do Goberno do Estado, anularía a prórroga da concesión de Ence. Así como sona, con todas as letras e coa máxima rotundidade. Para maior abondamento desto que dixen anteriormente, chegou a afirmar que se tivese sido investido anteriormente presidente por Podemos e as Mareas, a prórroga xa estaría anulada. As dúas cousas.
Eu estou convencido que o amigo Tino, despois de escoitar este compromiso tan explícito por parte do presidente, do futuro presidente, que sí que chegou a ser presidente, este compromiso tan explícito de Pedro Sánchez, quedou convencido e seguro de que estaba segurísimo de que se ia a cumplir esa promesa. E máis, aínda máis, eu estou seguro de que o meu amigo Tino Fernández foi un dos que informou e convenceu a Pedro Sánchez de que era importante de que adquirira o compromiso sobre a prórroga de ENCE e o anunciara en público en Pontevedra no mitin do Partido Socialista. Pero cando Tino Fernández descubreu que a decisión do goberno de Pedro Sánchez era non mover nin un dedo para a posible anulación da prórroga da concesión de ENCE, home, é fácil imaginarse a frustración, o desgusto e o cabreo de Tino e dos demais membros do PSOE traizoados polo seu líder secretario xeral e presidente do goberno. Para entendernos, o PSOE ten un grave problema interno, pois tanto a agrupación local como o candidato Pedro Sánchez comprometéronse a anular a prórroga da concesión de ENCE. Hasta aí non estou dicindo nada raro. E unha vez chegado ao goberno do Estado, volvemos a toparnos co clásico donde digo Diego. Xa se fixo referencia hoxe aquí a esta costumbre do Partido Socialista. E cal é a ocurrencia do PSOE local para sair dese grave problema interno? Cal é? Pois unha alternativa á desesperada, repetida, fracasada e nada original, nada máis ni nada menos que unha mesa de diálogo. Vamos a facer unha mesa de diálogo. Vamos a negociar. Eso decía un señor cando xa non tiña salida. Só restaba solucionar o problema, hai un problema, claro, porque para negociar que era buscar a quen encargarlle a suposta responsabilidade de liderar esa mesa de negociación ou de diálogo. A quen botarlle, en definitiva, o morto en riba de tal ocurrencia, porque é unha ocurrencia. Eu xa me imagino as cabezas do PSOE local botando fume, discurrindo de xeito febril, opcións e máis opcións para ver quen encabeza esa mesa. A primeira opción, botarlle a culpa o morto a Pedro Sánchez, que foi quen fixo a promesa de revisar e anular a prórroga de ENCE e non a está a cumplir. Sería o normal. Pero non podíades porque vos iban a desautorizar e aínda o mellor quedábamos peor. Segunda opción, botarlle a algún ministerio, por exemplo, o que lle concedeu a prórroga de ENCE, que agora se chama de Transición Ecolóxica. Pero iba a pasar o mesmo que con Pedro Sánchez, que vos iban a desautorizar. Terceira opción, botarlle ao delegado do goberno, en Galiza, ou moito mellor, incluso a subdelegada do goberno na provincia de Pontevedra, que así todo quedaba na casa. Bueno, sería unha boa opción, pero en Madrid tampouco vos iban a deixar. E alguén coa cabeza fría xa lle avisa ao PSOE local que a administración do Estado, e isto é moi importante, porque supoño eu que alguén coa cabeza fría avisou ao PSOE local desta cuestión, de que a única que pode anular a prórroga concedida por Rajoy cando estaba en funcións, que a administración do Estado non vai querer meterse en ningunha lea deste tipo e, como máximo, fará un esforzo de non desautorizar tal ocurrencia, aínda que non a compartan. E hasta onde eu sei, non a comparten en absoluto. En todo caso, por escrito, non hai nada. Por lo menos a mí non me chegou hasta o de agora. Bueno, pero a mí non me chegou hasta. O único que hai por escrito, eso sí que o vin eu, di que non vai facer nada para revogar a concesión. É un escrito contestando a petición do goberno ou do Concello de Pontevedra a través dos asesores xurídicos de que deneguen a prórroga e deroguen a prórroga.
e dice que non van facer nada, que van esperar os resultados dos xuíces. Bueno, no PSOE local teñen que mirar para outro lado que non sexa a Administración Central. E salta a cuarta opción. A cuarta opción é botarlle un morto á presidenta da Diputación. Tamén é unha posibilidade. Pois se falamos de traslado, porque isto é moi importante, porque se falamos de traslado en toda a provincia, por exemplo, para marear un pouco outra ubicación ficticia, home, no PSOE local consideraron que era unha boa idea, pois así queimaban, ademais, a unha opción que non é do sector sanchista, pero, claro, hai que descartala porque a presidenta da Diputación non é parva e non se vai deixar. Supoño que en algún momento cundeu o desánimo no PSOE local, vendo o complicado que estaba darlle algún barniz de verosimilitude á famosa ocurrencia da mesa de diálogo. Pero inasequibles ao desalento redoblaron a aposta aplicando aquelo de perdidos al río. E de repente, alguén do PSOE local atopa a idea feliz, a solución imposible, a cuadratura do círculo, a perfecta quinta opción. Xa está, xa teño a solución, non sei a quen se lle ocorreu. Botámoslle enriba o morto desta ocurrencia da mesa de diálogo ao alcalde Lores, que como ten bolombo, aguanta o que lle bota. E, home, incluso supoño que habría aplausos unha vez que chegaron a esa decisión pola proposta, non? E tamén comentarios laudatorios de todo tipo, non? Vais enterar o Lores das xogadas que somos capaces de discurrir o PSOE local de Pontevedra. E dado que os nosos do PSOE de Madrid nos traicionaron, vai tocar a Lores cargar coas nosas culpas. Bueno, isto non é ni máis ni menos que funambulismo político ou triple salto mortal con tirabuzón e doble pirueta ou algo parecido. Amigo Tino, tú sabes perfectamente que o Estado e a Xunta nunca aceptan estar dirixidos por unha autoridade de menor rango. Grazas polo mérito que me das. Sabes perfectamente que no caso de hipotético traslado, ese hipotético traslado sería fora do Concello de Pontevedra. Supoño que estaremos de acordo aquí todos. Vale. E se é fora do Concello de Pontevedra, o alcalde non tería ningunha posibilidade de actuación. Absolutamente ningunha. Que pinto eu presidindo unha mesa de negociación cando non teño nada que dicir, máis que estou en contra de quen este na ría. Digo eu. E tamén sabes, amigo Tino, que a única posibilidade de sacar Ence da ría de Pontevedra pasa por anular a prórroga. Cousa que pola vía política e administrativa só pode facer o Estado. Eu non podo anular a prórroga. Vale? Iso sábelo perfectamente. E non estou dicindo ninguna tontería. E tamén sei unha cousa que a sei, de que tanto ti como o grupo municipal do PSOE actual de Pontevedra, que non é o caso dos anteriores, defendedes anular a prórroga de Ence e sacar a Ence da ría. Eso sí que eu sei. Polo tanto, os que compartimos tal obxectivo temos que seguir loitando para acadar a anulación da prórroga, que é o feito procesal que procede neste momento. Agora tócache a ti, como responsable do PSOE local, loitar dentro do teu partido. E eu comprendo que esteas dorido e triste pola traición que sufristes por parte do presidente do goberno. E pola miña parte, ten por seguro que seguirei facendo todo o que estea da miña man para acadar o obxectivo que perseguimos. Non teñas a máis mínima dúda. Eu estou no facendo antes de ganar as eleccións, porque aquí alguén fala de eleccións. Eu defendín esta miña postura prácticamente desde que teño uso de razón. E ni siquiera sabía, xa o dixen aquí algunha vez, ni siquiera sabía que era concelleiro de Pontevedra. E
E xa fun ao cuartelillo por pegar carteles contra Encelnos, con 21 ou 19 anos. Por lo tanto, isto non é un tema que teña que ver coas eleccións. A miña posición é unha posición firme, absolutamente firme. E seguirei. Pero, desde logo, eu non son quen de resolver os problemas internos do PSOE. Se vos tendes un problema coa oposición do Partido Socialista a nivel de Estado, que nunca tuvo claro este tema, oiga, pues, arreglamos como poidades, non? Nin tampouco teño por que ser eu o chivo expiatorio, o sea, me caen aí, para decir, hostias, e intentas que me caen hostias dun tema, joder, que en todo caso terás que resolver vos e que ten que ver coas traicións internas e promesas incumplidas dos vosos líderes políticos, non? Desde logo, a mí xa me gustaría resolvelo todo, non? Arranxar o mundo, pero vai ser que non, non? E, polo tanto, amigo Tino, cada pau que aguante coa súa vela. Eso é o que che teño que decir. E pouco máis, xa pode decir o que queiras que pouco máis. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde, querido Miguel. Eu, a verdad que lamento un pouco a ironía, aprecio desde o punto de vista personal, pero lamento un pouco a ironía da túa intervención en un tema tan importante como este, non? Porque, evidentemente, non che estamos pedindo que arranxes o mundo. Che estamos pedindo que intentes arranxar un problema grave que temos en Pontevedra desde fai moitos anos e que podemos ter outros 60 anos máis se non somos capaces de sacalo de aí. Por tanto, non che estamos pedindo que arranxes o mundo. Eu tamén entendo que é un tema que te molesta, porque ti contra Ence vives moi ben. Entón, moléstache que poida haber outras opcións. E, claro, a realidade é que a pancarta é moi cómoda, pero, como alcalde, hai que exixirlle ao noso alcalde, eu, polo menos, lle exixo ao noso alcalde un pouquiño máis que estar sempre detrás da pancarta. Sobre todo cando surden opcións, que poden ser moi difíciles, eu non o nego, poden ser quasi imposibles, pero non por eso debemos deixar de agotar esa posibilidade se é que existe. Sobre todo cando hai unha disposición que non houbo ata agora no goberno do Estado. Entón, ti desvía o tema falando de que se o Partido Socialista ten problemas internos e queremos solucionar os problemas internos, etc. Eu creo que o problema telo ti. Sí, telo ti, porque te encontras unha situación incómoda. Sobre todo, agora que sabes que hai un papel que xa Mosquera, que non o leu, di que non vale para nada, pero que ven firmado polo director xeral de Asuntos Económicos de Presidencia do Goberno, que igual é un mindundi, pero é o director xeral de Asuntos Económicos da Presidencia do Goberno, onde amosa a súa disposición favorable. Mosquera non o leu, pero xa dixo que non vale para nada, como típico tamén de él, isto non vale para nada. O que sei, eu sou o máis listo do mundo. E non é así, non é así. Hai que explorar todas as opcións, e hai que tomar o asunto moi en serio. É dicir, non se pode despachar isto pensando que isto é un problema do Partido Socialista de Pontevedra. Non se pode despachar isto botándolle a culpa que si Pedro Sánchez dixo ou non dixo. Non se pode despachar. Eso será unha cuestión que a nós, os votantes, os electores, nos reclamarán no seu momento, pero non ti. Non ti. Ti tes unha responsabilidade porque eres alcalde. Nós temos unha responsabilidade que tenemos que explicarlle aos votantes e tenemos que dicirlle que, ao mellor, si algúns nos hubieran votado en febreiro de 2016, ao mellor non estábamos aquí, pero agora hai un proceso contencioso en marcha. Xa non hai un problema administrativo, hai un problema contencioso administrativo. Por tanto, veremos, cando acabe ese problema, veremos como surde a cousa. Veremos como acaba a cousa. Porque pode acabar ben ou pode acabar mal. Acabe como acabe, a negociación sempre é necesaria. O gallá acabe no sentido de anular judicialmente a prórroga, pero tamén en ese caso a negociación é necesaria. Tamén en ese caso é necesaria, porque hai postos de traballo e porque hai unha actividade industrial que se pode levar para outro sitio e que pode favorecer o PIB non só de Pontevedra, sino de Galicia. Por lo tanto, tamén, nese sentido, é necesario negociar. Un non se pode esconder sempre detrás da pancarta. Falas tamén de que isto xa se intentou noutro momento, de que Pérez Touriño, non sei que, e falas como se acabaran de aterrizar. Eu non sei se ti liches un libro pequeniño de Vázquez Montal, do autor de A verdade sobre Casos a Volta, que agora non me sale o nombre, que se chama El mundo según Gurb,
GURB era un marciano, un extraterrestre que aterrizou na Terra e caíu dentro do corpo de Marta Sánchez. E entón, parece que ti estás nunha situación similar, porque no goberno de Pérez Touriño tamén estabades vos. E non dixestes nada. Non dixestes nada, non. Ti non sei, pero o teu partido non dixo nada. O teu partido seguiu co-gobernando co Partido Socialista mudiño e caladiño. Mudiño e caladiño. Pregúntalle ao conselleiro de Industria. Pregúntalle ao conselleiro de Industria. Pregúntalle a Quintana, se algún día topas con él, pregúntalle se dixo algo. Entón, claro, eso de repartir así, o problema te lo tita, non, mira, teu partido estaba gobernando ali e non dixo nada. Tragou. Por lo tanto, se tragastes, non miñades ora botalle as culpas aos demais. Será unha culpa compartida. Será un error compartido, pero non só do Partido Socialista. Non veñas por aí porque eso non é certo. A realidade é que hai unha situación indeseada, moi indeseada, por a inmensa maioría de veciños e veciñas de Pontevedra que Ence está na ría. E é unha decisión, é unha situación que moitos queremos que se acabe. E que eso se pode acabar por vía judicial e tamén se pode acabar falando. E por que ti? Pois moi sencillo, porque isto afecta fundamentalmente a súa situación actual, afecta fundamentalmente a veciños e veciñas de Pontevedra. E, polo tanto, como afecta aos veciños que te votaron e os cuales representas, o lóxico é que aquel que representa os veciños afectados dé o primeiro paso. Eu non che digo que ti teñas que presidir nin liderar, digo que deas o primeiro paso, que levantes o teléfono, que fales, oye, podemos falar, e logo xa veremos si se constituye a mesa, como se ordena a mesa. Pero ti eres o alcalde, o representante de todos os veciños e veciñas de Pontevedra afectados porque ese monstro este aí. Ti eres o alcalde e ti tes esa responsabilidade. Aínda que non sea a túa competencia, tes que facelo. Porque é a túa responsabilidade facelo. Entón, vir aquí a intentar agocharse, escudándose nuns supuestos problemas do Partido Socialista que ti te inventas, non é propio de un alcalde, Miguel. Non é propio de un alcalde. O que tes que facer é tomar as riendas do asunto. Estánche dicindo dende o Goberno de Madrid que están dispostos a sentarse a falar. Non che están dicindo que vai a ser fácil, que vayan a echar un acordo, que sea posible, senón que están dispostos a sentarse a falar. E ti, ante esta situación, non podes quedarte na ironía, na guasa, na broma, que eu aprecio moito, porque che conozco e te quero un montón, e además me gusta, hasta me pareceu divertido o que dixeches, de verdad, pero creo que, como alcalde, hai que aspirar un pouquiño máis, hai que ter un pouquiño máis de empatía cos veciños e veciñas de Pontevedra que queremos que esa merda que está aí se vaya de aí. Se hai unha opción, por pequena que sea, hai que aproveitala. Se hai unha porta aberta, ti non a podes cerrar. Ti non te podes quedar detrás da pancarta, Miguel. Tes que dar un paso máis adiante. E ese paso é liderar, polo menos, a intentar liderar a constitución da mesa. Logo xa veremos como funciona, se é que funciona, porque a mellor hai outros actores que non queren que funcione. E entón, bueno, alá eres con súa responsabilidade. Todos teremos que explicarlle aos veciños as nosas decisións. Nós teremos que explicarlle aos veciños, cando chegue o momento, as nosas decisións. Pero vos tamén. E cando vos pregunten por que non vos quixestes sentar nunha mesa, por que non impulsastes unha mesa, se o problema é noso, o problema non o ten Salvaterra do Miño, nin o ten, non sei, Forcarei, témolo en Pontevedra. E ti eres o alcalde de Pontevedra. Por lo tanto, e non me repito máis, creo que hai unha decisión do Goberno de Madrid e unha disposición a sentarse a negociar. E ti, como alcalde, tes que explorar esa posibilidade. Tes que agotar as posibilidades de negociar. Si é que é posible. Si non é posible, pois mala suerte, non? Pero, bueno, en todo caso, para terminar, como dixeches con certa ironía, que Pedro Sánchez está gobernando, supoño que te referirías a que foi unha especie de rebote que goberne con 85. Bueno, eu te recordo que ti gobernaste con 7. Pero, bueno, por si acaso, que quede claro. En todo caso, insisto, a nosa máxima disposición a colaborar contigo, Miguel, e con o teu equipo para intentar dar un paso máis e ser capaz de sacar eso que temos aí da ría de Pontevedra. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas. Eu vou a intentar ser breve. Primeiro lugar, por favor, estamos falando aquí. En primeiro lugar, no, porque, a ver, si vas ás hemerotecas,
toparás unhas declaracións miñas no 2008 no que dixen que se me traicionara, mellor dito, se traicionara por parte do goberno da Xunta, onde nós formábamos parte. Éramos minoría, pero formábamos parte. Que foi unha traición do goberno do señor Touriño á ciudadanía de Pontevedra. E o dixen públicamente e está aí nas hemerotecas. Por lo tanto, eu non me dou en prendas de decir as cousas que son. O non levantar a supramunicipal de Ence foi unha traición do goberno da Xunta aos pontevedreses, porque aí tamén había un compromiso. Claro, agora non vou a repetirme do que dixen anteriormente, porque é unha estupidez, non? Pero, en todo caso, hai que recordar que, Ence se tiña que ir o 2018, porque había unha lei de costas, que se aprobou no 88, que daban 30 anos para rentabilizar esa instalación industrial, os que a compraron por un precio de 30 anos á baixa, para rentabilizala e buscar unha alternativa. Lei de costas. O Partido Popular unilateralmente modificou a lei de costas para permitir unha cousa que aínda así non sei como se pode aplicar, que é que, excepto as cuestións de interés xeral, quero dicir que a lei de costas se pode saltar porque hai instalacións de interés xeral, entre as que elas están, por exemplo, os portos, porque teñen que estar na beira do mar, que xa o decía Asterix e Obelix, os portos teñen que estar na beira do mar, e, polo tanto, as instalacións portuarias son de interés xeral e se saltan a lei de costas para ocupar un espacio marítimo terrestre. Pero non é o caso de Ence. Para que Ence se salte a lei de costas e para que lle den unha prórroga, teñen que declararla de interés xeral. Interés xeral de quen? Donde está o interés xeral de Ence? Será do Consello de Administración ou dos membros do Partido Popular que están no Consello de Administración? Será de quen sea. Bien, se declara de interés xeral e, polo tanto, se dá unha prórroga. Vale? E, entón, quen fixo unha promesa pública de derogar esa prórroga non fun eu. Primeiro, porque non teño capacidade para derogala. Foi o teu presidente. Continuamos o argumento. Para poder trasladar unha empresa a outro sitio, indiscutiblemente terá que ter claro que non pode seguir producindo onde está. É un problema de sentido común. A empresa ni se quere sentar a negociar, porque ten concedido 60 anos para producir aí de boca, echando mierda por todos os lados, por tierra, mar e aire, e enchendo de eucaliptos toda esta provincia e todo Galiza e favorecendo os incendios forestales. Viva el interés general. Por lo tanto, para poder falar siquiera do traslado, habrá que impedir que siga producindo, porque se sigue producindo, se acabou. Sigue producindo, que traslado? Que traslado vas a facer? Por lo tanto, aquí hai unha cuestión absolutamente fundamental que é que hai que anular a prórroga, que se pode anular. Se poden allanar os recursos que ten presentado o Concello. Poden argumentar na mesma línea. Os abogados do Estado terán que argumentar na mesma línea, que digan que argumentan na mesma línea que está argumentando os xurídicos municipais. Oiga, pero dice, non, lo que salga en el juicio, eu non fago nada, nin de coña. Logo, hipotéticamente, se efectivamente houbera unha posibilidade mínima remota de traslado, nós non temos nada que ver. Ou é que vou a pagar eu que construya unha fábrica noutro sitio? Son eu o conselleiro de Industria, son eu o ministro de Industria, son eu o que organiza un polígono industrial estratégico para ubicar unha celulosa, son o responsable da ordenación do territorio. De que son responsable eu? Eu único quero que se marche dai. Que se marche dai. E fixen todo o posible. Me estaba acordando que non ven a conto, pero e non fixen máis porque non puden para impedir que siga producindo aí. Ahora, se Ence debe ir para outro sitio ou non, e para onde debe ir, e quen ten que financiar eso, e se hai que financialo, etc., eso non é competencia a min. A mí non me botes paquetes encima. Non me botes paquetes encima. Eu teño a obliga, e a máis é o que comprometí nas miñas campañas electorales, en todas as campañas electorales, dixen, nin siquiera que iba a trasladar a Ence, que quería recuperar a ría. Porque eu sei que non teño competencias para trasladar a Ence, ni para pechar Ence. E cando intentei pechala ou impedir que medrara, vino o señor Fraga e me lo declarou municipal.
E veu o bipartito con o Ouriño a frente e non levantou, ainda estamos agora peleando xurídicamente, dicía o señor Rei, temos 8 pleitos ou 9 pleitos, ben planteados, pero que le vamos a hacer? A xusticia é lenta, a veces, en fin, é contradictoria, e non quero meterme, ni deixo de meterme. Pero, efectivamente, fixen todo o posible. Ahora, eu buscarlle unha alternativa a Ence, fora de Pontevedra, fora de Galicia, ou donde sea. Oiga, primeiro habrá que ver si quero ou non quero. Pero iso é competencia, en todo caso, da Consellería de Industria, do Ministerio de Industria, del Goberno del Estado, etc. Por lo tanto, o Goberno do Estado pode, desde retomar a Lei de Costas hasta intentar derogar esa... Porque, además, eso é para todo o mundo se lle escapa. Pero cal é o interés real de Ence? A ver, non sei como se lle pode dar a Ence o interés real para que siga producindo na ría, pero o interés real de qué? Oiga, eu non creo que xurídicamente sea tan difícil demostrar que unha empresa privada, con beneficios privados, ubicada nun terreno marítimo terrestre, en contra da lei de costas, en contra da lei de ordenación do territorio, da lei de lo que quieras, do sentido común, ten interés real. Eu sempre fago a mesma broma. É unha broma, pero non é así. Digo, por que non lle decimos a Frois que rellena ali enfrente? Para que vaya a comprar en Barromeis, que rellena ali enfrente, o tal aquilo está bastante mal, para que nos entendamos. Oiga, xa fai ali unha empresa, o que pasa que non é un empresario de Pontevedra que ten 5.000 traballadores, ou que hoste. Pero a Ence, es que sempre é o mismo. Ence hai que buscarlle onde poñela. E os demais que se busquen la vida. Ali había unha empresa de que fabricaba non sei que e la echaron cagando leches. Orpasa, non sei calera. Non hubo problema ninguno, nadie sabe cantos traballadores tiña. Malvar tiña 500. Metalúrxica Rías Baixas tiña 250. Non lle preocupan a nadie. Ana, por favor, entón, que non somos tontos aquí, Oiga, a mí non me... Tú podes intentar lo que queiras, obviamente. Dixo, se este vai e se pone al frente para que le den, dixo, pois me pongo al frente. Pero non, señor, usted o que ten que facer é decirlle, ou ti, Tino, porque xa que estamos falando, tuteándonos, eu non sei hasta onde llegaré. Tens que dicirlle aos teus que non saquen a lengua a pasear. Oiga, é que cando sacas a lengua a pasear, logo despois iso ten repercusións, E como sacamos a lengua a pasear, e tú dillo, te dixo, oiga, non sacar a lengua a pasear, chaval, átate los machos aí, fai o que teñas que facer. Allánate nos recursos do Concello de Pontevedra. Oiga, que estamos gobernando con 85, pero eu supóñome que las mareas de Podemos, como dice el PP, joder, pues tamén son uns cuantos votos máis, E probablemente se poida modificar a lei de costas, revocar... Oiga, deixese de historias. E o mellor despois ainda tería sentido ver se é posible trasladalo a un sitio onde faga menos daño. Pero iso é despois. Agora non é o momento procesal. Agora hai que revogar a prórroga. E iso comprometeuse Touriño a facelo. E máis vos, ou Touriño, ou Pedro Sánchez, digo. Por lo tanto, hombre, iso é disparar por elevación. Chegar aquí e dicir, ala, vamos a botar o paquete aquí a este que aguanta con todo. Eu creo que se che ve o plumeiro, con todos os respetos. Mira que cada vez ten menos pelillo aí, pero se te ve el plumeiro. Entón, eu non vou a tragar con esas cuestións, por lo tanto, eu creo que non há lugar a nada máis. Se queres seguir falando, falamos, pero non vamos a chegar a acordo, indiscutiblemente. Queres dicir algo máis? Pois di algo máis. Pouquiño. Primeiro, que a veces, cando falas moito, das moitas voltas e acabas contradicíndote a ti mesmo, non? Entón, agora, ao final, xa falabas de que, bueno, igual agora non é o momento, igual máis adiante é o momento, non? Pero xa empezas a recoñecer que hai un momento, no que haberá que falar. Hai un momento no que haberá que falar. Xa recoñeceches, non? En todo caso, home, poñer a venda antes da herida e decir que a empresa non se quere sentar a negociar, falarías ti coa empresa xa. Digo eu, porque estás poñendo en boca da empresa cousas que ainda non sabemos. E eu che digo, eu creo que a empresa lle convén negociar. Calquera cousa. Pero non son o alcalde todavía de Pontevedra. Eu non vou a facer como Rafa, pero eu non son todavía o alcalde de Pontevedra, non? Si esa situación se dá despois de maio, pois evidentemente haberá mesa de diálogo. Se esa situación se dá despois de maio, haberá mesa de diálogo. Pero agora non son o alcalde de Pontevedra. E, por certo, parece mentira
que ti sendo alcalde non distingas o que é o Estado do goberno, o que é o goberno municipal da súa asesoría xurídica do Concello. A asesoría xurídica do Concello é do Concello, non do goberno municipal. E os abogados son do Estado, non do goberno da nación. E é distinto. E é moi distinto, porque aos abogados do Estado non se lle dan órdenes. O abogado do Estado defende os intereses do Estado, non do goberno correspondiente. Exactamente igual que a asesoría xurídica do Concello defende os intereses do Concello, non os intereses do grupo de goberno nin do alcalde. Por tanto, hai que distinguir claramente eso para non caer no erro no que estás caendo ti de que igual crees que se lle poden dar órdenes aos abogados do Estado para que actúen nunha determinada línea. Eso non pode ser. Como ti non lle podes dar órdenes á súa asesoría xurídica do Concello para que actúe nunha determinada línea, sino que informa o que cree que ten que informar. Porque para iso é un órgano independente, un órgano administrativo, que non depende de ti, depende do Concello e defende os intereses do Concello. Por tanto, son cousas diferentes. Insisto, os problemas do Partido Socialista resolveremos o Partido Socialista, se temos esos problemas, os resolveremos diante dos electores. Pero penso, e te digo con cariño, que te estás creando un problema diante dos teus propios electores, por non asumir a responsabilidade que che toca como alcalde de intentar buscar solucións. E dígocho con todo o cariño do mundo, porque sabes que xo teño. Políticamente non, pero personalmente sí. Moitas gracias. Bueno, ahora veñen os rogos e preguntas. Preguntas, en primeiro lugar. Alguna pregunta? Se non hai preguntas, tomo de conocimiento, perdón. Punto número 11, toma de coñecemento do decreto de nomeamento de Gerardo Pérez Puga en sustitución do concelleiro don Rafael Domínguez Artime como vogal de determinadas comisións do Pleno. 12, toma de coñecemento do acordo da Xunta de Goberno Local de nomeamento de don Gerardo Pérez Puga como representante do Concello no Consello Escolar do CIP de Fruébela na Mancomunidade do Vertedoiro. Dios me perdone. 13, coñecemento de resolucións e decretos. Algún coñecemento de decreto non hai. E preguntas, 14, preguntas. Se non hai preguntas, pasamos ao punto número 15 de rogos, que sempre hai. Non me digades que non hai ningún rogo. Oi, que alegría, levántase a sesión. Bo día a todos e a todas. É que digo, porque non brazo para verte de eso. Porque non existe.